Bos días. Ábrese a sesión co punto quinto da orden do día, que son preguntas para a resposta oral do presidente da Xunta, e comezamos ca pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e todas. Hoxe, nun día, o 19N, donde temos que celebrar o 92 aniversario do voto femenino por primeira vez. Creo que é unha boa data para celebrar e para estar orgulloso dela. Señor Rueda, mañá é 20N. Hoxe 19N, mañá 20N, celebramos tamén o 50 aniversario da morte do dictador, que puxo fin a unha etapa negra, oscura, tráxica, de represión, de persecución política, e abriu un espacio hacia a transición democrática e a unha vida en paz, en concordia e en liberdade. Pero a verdade é que estamos asistindo ahora nuns momentos donde por parte da ultradereita, e que a complacencia, hai que dicilo, da dereita deste país, a complacencia frente a fenómenos de regresión de dereitos de unha política absolutamente polarizada que se carga de odio contra o que é diferente. E en memoria democrática, durante os últimos 16 anos, podemos dicir que vostedes non fixeron absolutamente nada. Votaron en contra da Lei de Memoria Democrática, non impulsaron unha lei galega de memoria, non constituíron o Consello de Memoria, suprimiron as axudas á memoria democrática, e dirixentes seus galegos falan das cuestións como que a Guerra Civil foi unha pelexa entre avós, ou, peor, algún dirixente tamén galego fala de que hai que cavar fosas para os rivais políticos. Cavar fosas para os rivais políticos. Cando un non actúa dunha forma explícita contra ese tipo de declaracións e esa forma de facer política, un, en vez de poñerse do lado das víctimas, se pon do lado do abandono, da soedade, do esquecemento. É como se puxéramos unha lousa nova sobre eles, en vez de fomentar o que é a divulgación, a educación para a concordia, para evitar que o que pasou no pasado non volva a acontecer no futuro. A mesma actitud que teñen que as vítimas do franquismo é a mesma actitud que teñen cos menores migrantes, eses menores que non queren recibir, que non queren acoller, que discuten a aposta pola solidariedade dun pobo como é o galego, que tuvo que sufrir e padecer unha migración forzosa de moitos galegos e moitas galegas. A mesma actitude que teñen que as vítimas das agresións machistas, da violencia machista, esa violencia que condena as mulleres polo mero feito de ser mulleres, que reciben declaracións de dirixentes do Partido Popular galegos en o que justifican esas agresións en base a que tuveron un divorcio duro, ou que pensan cando hai unha ovación e un homenaxe a quenes foron denunciados por agresións sexuais. A mesma actitud que temos cando percibimos ataques directos contra unha evidencia que é o cambio climático. Galicia ten problemas tamén de cambio climático. Ese futuro que queremos, ese mundo que queremos darlle aos nosos fillos e fillas, netos e netas, ás futuras xeracións, que está sendo cuestionado. Todo iso ten un patrón común político, que é o negacionismo. Negacionismo histórico, negacionismo democrático, negacionismo da violencia machista, negacionismo ou xenofobia e negacionismo climático. Todo iso ten un nombre, negacionismo. E é evidente que estamos padecendo unha onda regresiva que se apoia no negacionismo. Frente a esa onda, o presidente da Xunta está preocupado ou non? Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señor Besteiro. Podo ler a súa pregunta, supoño, non? Porque eu creo que vostede non se acorda nin do que preguntou. Señor presidente, cree vostede que as súas decisións están dirixidas ás persoas e colectivos que precisan solución aos problemas? Bueno, se vostede cree que os colectivos que precisan solución aos problemas o que precisan é escoitar, como vostede nos ven a acusar aquí, de todo, de ser negacionistas, da ultradereita. Estamos en Galicia e temos problemas, señor Besteiro. Outra cousa é que vostede estas preguntas lle parezcan un trámite e teña que solventalas como poida e, polo tanto, fai así preguntas ao tuntún para non ter que falar da actualidade, porque se quere falamos da actualidade, rabiosa, que lles toca moi directamente.
a persoas que vostede coñecía, aplaudía e iba do ganchete. Se quere falamos da actualidade de verdade e do que me preocupa moitísima xente agora mesmo. Mire, eu prefiro ser práctico, sinceramente, e aparte cumplir coa miña obriga. A miña obriga é respostar ás súas preguntas. As preguntas é se as miñas decisións, as decisións deste goberno, respostan ás necesidades de colectivos que teñen problemas. E digolle, sí, rotundamente sí. ¿Sabe por qué? Pois porque nos den unha confianza para iso, porque se nos dedicamos todos os días, por eso aprobamos uns orzamentos. Por certo, vostedes en eso teñen unha estrategia moi guadiana. Hai días que nos queren convencer de que os orzamentos non valen para nada, e máis que mellor non telos, se está moito mellor sin orzamentos que con orzamentos, e outros días son o fundamental. Como víamos esta semana, onte, a vicepresidenta responsable de facer orzamento, que nos volve a decir que agora vai facer uns orzamentos expansivos, pero non os vai traer hasta entre uns meses, porque antes ten que falar con moita xente. O diálogo. Pois eu lle digo, os orzamentos se elaboran, se fan e despois se discuten. Se di que hai que discutilos para facelos, é que non se pensa facelos, señor Besteiro. E, polo tanto, non van solucionar problemas. Mire, sabe por que facemos orzamentos na Xunta de Galicia? Porque resolven os problemas das persoas, o que nos pide a xente que fagamos. E estes orzamentos apoiarán as familias, apoiarán a xente de menos recursos económicos, os mozos nos seus problemas, empezando por acceso a vivenda, melloran a sanidade pública, atenden os maiores, 10.000 persoas máis no sistema de dependencia ata que vostedes, dende o seu goberno central adorado, nos impediron que seguíramos facendo eso co seu recurso. Asuman os concellos con menos recursos, resolven necesidades de colectivos que necesitan que as súas necesidades sexan resoltas. Xa sei que a vostede isto sona un pouco a chino porque os colectivos que se interesan son outros. É o independentismo que sostén o goberno central, son os seus socios de goberno, a ver se lles poden tomar un poquinho máis o pelo aínda que lle tomaron, que é difícil en Madrid. Todos os colectivos que ahora mesmo preocupan en Ferraz e en Moncloa, que están moito máis cerca do ámbito judicial que dos ámbitos dos que deberían estar. Señor Besteiro, por moito que intente falar en xeral dun montón de cousas para non falar do que realmente a xente espera que fagamos os gobernantes, nós desde o goberno e vostedes desde a oposición non vai conseguir. Nós imos seguir con ese vieiro de responsabilidade, facer orzamentos e executalos, como fan as empresas, como fan os autónomos, como fan as familias, como fai todo o mundo, menos o Partido Socialista e os seus cómplices. Por lo tanto, señor Besteiro, eu voume seguir dedicando a intentar solucionar problemas e vostedes sigan facendo o que vostede acaba de facer. Cada vez se verá que están máis lonxe da realidade e máis cerca e máis cercados por todos eses problemas judiciais tan evidentes e tan escandalosos. Máis nada, moitas gracias. Réplica, señor Gómez Besteiro. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, unha vez máis, non resposta a nada. Eu xe quería yo plantear facilmente. Dice, non lle vou facer unha pregunta concreta para que non tiña que botar mao dos papeles e desa información, ainda que é igual, porque a cantinela é a de sempre. E lle pregunto por un tema e vostede sale polos cerros de Úbeda. Bueno, así entende vostede a sesión de control nesta Cámara. Pero hoxe apelaba aos principios, señor Rueda. Cales son os seus principios? Non facía falta consultar ningún papel. Era simplemente dar a súa opinión sobre memoria democrática, sobre menores migrantes, sobre a violencia machista, sobre a emerxencia climática, principios e principios políticos. E se compartía ou non esa deriva evidente para todo o mundo, menos para vostede, de que a ultradereita e a dereita complaciente, que tamén contaxe e contamina aquí, sobre o que é unha evidente regresión das políticas. A súa opinión sobre que o seu partido, o Partido Popular Español en Europa, vote diferente do Partido Popular Europeo e vote ca ultradereita en canto aos obxectivos de emisións en favor do noso clima.
Bueno, eu esperaba decir, pois non estou de acordo. Podía dicilo explícitamente, non estou de acordo. Estou en contra. Estou en contra de declaracións como as que fixo outro dirixente galego en relación con cavar fosas para os rivais políticos, en contra das políticas que fomentan o odio. Eu esperaba unha declaración nese sentido. Por iso, a pregunta era aberta a colectivos, pero apelando aos seus principios. Nós facemos política defendendo os nosos principios, non os nosos intereses. Non os nosos intereses. Vostede deberá dicilo tamén. Cales son os principios que inspiran a súa acción política? E ante unha realidade que supoño que non descoñecerá. A emerxencia climática está aquí, está presente. Cal é a nosa actitude? Negala ou afirmala e loitar contra ela? Cal é a nosa actitud frente aos migrantes menores? Aceptalos, cuidalos, protexelos, amparados nos dereitos humanos e na solidariedade propia do noso povo? Ou bloquealos, despachalos e decir no, e cuestionalo? Cal é a nosa posición ante a memoria democrática? Eses 50 anos, vostede supoño que os celebrará, tampouco foi capaz de decilo, se celebra ou non esa data da morte do dictador, e do que supuxo. Esas son as opinións que eu lle pedía. Principios democráticos e a confianza de quen nos representa a todos como presidente da Xunta, que eu nunca neguei, cales son os verdadeiros principios que vostede defende. E me sale con non sei que historias, a verdad é que me esperaba espero o segundo turno, a que efectivamente fale deso. Porque xa falamos da condonación, da financiación autonómica, pero todavía non sabemos que é o que vostede pensa en algúns dos temas importantes. E a súa opinión é relevante, moi relevante para o noso país, porque é o que está encargado de defender os nosos intereses. E por iso é importante que os galegos e galegas sepan cales son os seus principios que inspiran a súa acción política. Pero, como sempre, non quere contestar. Ao final iba a rematar a pregunta dicindo se lle preocupaba ou non. O mellor o que tiña que haber preguntado era se lle preocupaba ou se, polo contra, estaba ilusionado con esa onda antipolítica. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, perdone que sexa tan insistente. Señor presidente, cree vostede que as súas decisións están dirixidas ás persoas e colectivos que precisan solucións aos problemas? E me fun polos cerros de Úbeda porque falei de orzamentos, de non sei que, e chamou os orzamentos non sei que. Non me extraña, se é que van vostedes na dirección contraria, sí. E botei mao de papéis, que deshonra, que un presidente da Xunta quera vir a respostar ao Parlamento en sesión de control apoiándose en datos certos. É moito mellor improvisar, como fai vostede sempre, e que lle pasen os 4 minutos. Que deshonra. En vez de decir o primeiro que se me pase pola cabeza, eu intento vir aquí a ser riguroso. Se va vostede improvisar, ten que acudir a papeles, increíble. Non teña a súa capacidade para decir o primeiro que faga falta para que pasen os 4 minutos as 32 semanas e velo por aquí de novo, señor Besteiro. Eu intento facer as cousas de xeito diferente. Resulta que os problemas que temos que solucionar, os colectivos que os teñen e que precisan solución, eses colectivos o que máis demandan é saber que opina o presidente da Xunta sobre que o Partido Popular de España, según vostede, se este separando de algunhas decisións que toma o Partido Popular Europeo. Iso que che para a xente pola rúa é o que che di que soluciones en primeiro lugar, señor Besteiro. Ese é o primeiro. Vostede, ao final, a ver se consegui entender. O que quere vostede é saber se eu teño principios. Entón, sométeme unha especie de examen, que consiste en saber se estou contento con a historia dos últimos 50 anos. Pois mire, estou moi orgulloso da transición e da reconciliación entre españois e tamén entre galegos. E lamento moitísimo que unha historia que empezou de xeito ilusionante vostedes intenten con esa polarización extrema
cargársela. Por certo, como vota de menos a Vox en Galicia? Como lle gustaría a vostede que houbera Vox en Galicia? Pois traballaremos para que Vox non exista en Galicia, señor Besteiro. Sí, sí. E mire, decíalle que estou moi orgulloso desa transición exemplar que soupo facer o pobo español e o pobo galego. E lamento moitísimo a situación actual que vostedes están provocando, e lamento moitísimo que un partido estructural e estructurante importantísimo durante eses 50 anos e importantísimo tamén para que chegara a democracia a España despois da ditadura, acabe, por lo menos nesta etapa, con esa triste historia de corrupción. Me pregunta vostede polos principios. Nunca serán os do 2%. Vostede non foi capaz de decir absolutamente nada deso. Señor Besteiro, lamento moitísimo que a historia vai a acabar así. Remato xa, señor presidente, perdone que volva ao meu aburrido libro, perdone que pense que a xente nos dá a súa confianza elección tras elección para que resolvamos os seus problemas reais. E se resolven a través dos orzamentos. Por eso volven a ter unha cantidade a maior de historia para resolver moitísimos problemas. Por eso priorizan a sanidade, por eso priorizan a educación, por eso priorizan os servizos sociais e por eso priorizan todo aquelo que a xente nos pide que teña que ser priorizado. Vos tedes, mentras tanto, sigan subindo impostos, sigan dicíndonos que van a aprobar uns orzamentos, como se fora un trámite, como se fora mirar papeles para intentar dar unha resposta, e que nós seguiremos facendo algo totalmente diferente. Eso é o que nos ancla a confianza da xente e iso é o que fai que vostedes en Galicia, en toda España me temo, pero en Galicia especialmente, o Partido Socialista, o que foi o que é, sexa cada día máis irrelevante. Ose vostede de unha razón máis nada e moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moi bo día, presidente. Señor Rueda, quero empezar por felicitalo, porque é certo que vostede conseguiu algo que é moi difícil, e é poñer a todos de acordo en contra da súa política sanitaria. Tal é así que hai convocada unha folga por todos os sindicatos, apoiada por colexios profesionais e tamén por sociedades científicas. E, por certo, señor Rueda, como lle vai chamar os convocantes desta folga? Alborotadores, caleborrocas, axitadores, todos manipulados polo BNG? O certo, señor Rueda, é que os galegos e galegas saen á rúa a defenderse dun Partido Popular Ultra que pon en risco a súa saúde. Saen á rúa para denunciar os seus recortes e a súa nefasta xestión. Os profesionais da sanidade convocan unha folga porque están fartos das ocorrencias, da precariedade e do maltrato que lle dá o seu goberno. E cal é a resposta que nos dá o Partido Popular máis ultra da historia? Pois é criminalizar as mobilizacións, insultar e difundir bulos por terra, por mar e por aire. Están vostedes inventando unha nova forma de goberno. O bulogoberno do Partido Popular con vostede como bulopresidente, señor Rueda. Pero é que criminalizando as mobilizacións ou con bulos non se solucionan os problemas. Non se soluciona os problemas que ten unha atención primaria absolutamente deteriorada. Non se soluciona a precariedade laboral do personal sanitario. Non se solucionan tampouco unhas urxencias colapsadas, nin tampouco se solucionan as listas de espera. Cando viña para aquí, escoitei un anuncio dun seguro privado. Non sei se sabe cal era o eslogan que usaban para animarnos a ir á sanidade privada. Decía, sen listas de espera,
porque a túa saúde non pode agardar. E, efectivamente, a saúde dos galegos e das galegas non pode agardar, pero vostede ten a máis de 360.000 galegos en lista de espera. A saúde non pode agardar, pero conseguiron que haxa lista de espera en primaria que chega a ser até un mes en moitos centros. A saúde non pode agardar, pero hoxe vemos como ten a 11.000 nenos e nenas sen pediatra. Está claro que precisamos un novo modelo de atención primaria e desde o BNG temos propostas concretas. Hai que mellorar e ampliar os profesionais de atención primaria, por iso hai que convocar todas as prazas que están vacantes. Déixense de imposicións pola porta de atrás e negocien co personal para mellorar as súas condicións. Hai que aumentar o financiamento da atención primaria até situalo no 25% do total dos Sergas, porque non pode ser que sexamos a segunda comunidade por abaixo que menos inviste en atención primaria. E hai que ampliar a carteira de servizos de primaria, incluindo psicoloxía clínica, logopedas ou podoloxía. Estas, señor Rueda, son as propostas do BNG. Cales son as súas ou vai seguir cos bulos, coa difamación e poñendo en risco a saúde dos galegos e das galegas? Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Benvida, señora Pontón. Benvida, despois desa viaxe. Vostede empezou felicitándome, eu vou corresponderlle por outro motivo, pero tamén a vou felicitar. Primeiro por viaxar, porque o seu nacionalismo barra independentismo cúrase bastante cando un viaxa. E teño que dicir, eu non lle critico os viaxes, como fai vostede, señora Pontón. E ademais, cando vin que cando sale fora fala ben de Galicia, cousa que nunca fai aquí. Aquí sempre todo un desastre. Cando sale fora di que as nosas industrias son moi boas. E ten razón. Pasa que son boas aquí e son boas fora. Cando sale fora fala ben dos programas da Xunta de Galicia, incluso algúns que son programas estrela. Aquí nunca osa decir que esas cousas funcionan ben. Cando sale fora o fai. Por tanto, eu agradezo moito. O malo é que digo, a ver se é dura, porque fixo unha viaxe longa, pero non, xa cando vin que a ustedes lle chega a lavar os prófugos, que é capaz de reunirse con persoas condenadas por corrupción. Voulle dicir unha cousa, señora Pontón, nada máis. Primeiro, que estaría vostede dicindo se calquera representante, ou calquera representante deste goberno fixera o mesmo, que están dicindo, notase que vostede sale pouco o exterior, fala pouco con migración, que están dicindo a maioría dos galegos de orixen ou galegos de corazón que viven en Argentina frente ao que vostede fixo. A maioría, non os seus, que son moi poucos, señora Pontón, moitísimos, que están dicindo sobre que vostede se vexa como unha persoa condenada por corrupción. Que pena que o viaxe acabara tan mal. Mire, me pregunta... A pregunta é que opino sobre a alarma social e as mobilizacións que hai. Me di que a ver se as vou a criminalizar. Non, eu sempre digo e sempre direi que as persoas que se manifestan de boa fe, os profesionais, por certo, vaya disgusto, se ao final non hai folga, escoitando a vostede, vaya disgusto se chegamos a un acordo, porque vostedes traballan efectivamente, e vou non decir aquí unha vez máis, creo que xa poucas dúbidas caben, traballan para que eso non sexa así. Mire, o diseño é perfecto. Os que mandan de verdade no seu partido, que dende logo non é vostede, din que hai que ir á algarada, o están dicindo continuamente. Alongar o conflito social, alongar as estruturas de loita, só hai todo eso. Despois as ferramentas que teñen as executan, e despois chega vostede aquí e profecía autocumplida. Primeiro que haxa movilización social para despois decirme que me parece a movilización social. É o círculo perfecto bloqueiro, señora Pontón. Círculo perfecto bloqueiro. Volveu a repetir aquí o seu catecismo
ateo, por suposto, en materia sanitaria. Os xestores son psicópatas que non consiguen ningún logro, a sanidade é terceiromundista, todo está moi mal, é o peor do mundo mundial, en ningún sitio están peor que en Galicia, sempre falando mal, cando volve aquí o de sempre, falar mal dos servicios públicos. Ás veces parece que vostede, en vez de facer unha diagnose falsificada, como sempre, falseada, con datos, non vou perder o tempo en desmentir os datos que vostede manexa e sempre os manexa mal, parece que son desesos que lle gustaría que fora así. Estou convencido, tamén estou convencido de que no cada vez máis improbable caso de que vostede fora presidenta da Xunta de Galicia, esta mesma sanidade, antes de que lle dá tempo a estropeala, que sen dúbida o faría, estaría dicindo que é a mellor do mundo, esta mesma sanidade que temos aquí. E esa é a doble psicología do bloque. Da igual, mire, a vostede é igual todo, da igual que os problemas sexan moi similares en todas as comunidades autónomas, por certo, moito peores en comunidades autónomas con máis recursos que Galicia, da igual que as comunidades autónomas estamos dicindo que non podemos estar loitando entre nós para quitarnos os profesionais, que isto ten que ter outra solución a nivel máis global, da igual que o Ministerio de Sanidade siga facendo escapismo sin asumir unha sola responsabilidade, da igual, porque o que vostede quere vir aquí a facer ese diagnóstico é excitalo todo para fomentar o alarmismo, insisto, con respecto aos profesionais que legítimamente se manifestan, pero vostedes intentan que haxa canta máis agrada mellor e dá igual todo. A vostede dan igual os doentes, dá igual os servicios públicos, dá igual a sanidade. Vostede busca a pancarta. Menos mal que nós temos responsabilidades, buscamos unha sanidade de calidade e o gallá que podamos chegar a un acordo en este e en todos os servicios públicos fundamentais. Moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, pregúntolle por sanidade e creo que non dedicou nin 15 minutos a falar dun dos principais problemas que teñen os galegos e as galegas. Sabemos a vostede como lle preocupa a saúde da xente. E a verdade é que non sei se escoitou, porque isto é o problema de cando ven aquí sempre co piloto automático dos bulos, porque vostede veu aquí a decirme que eu insultei aos profesionais, que eu dixen que a sanidade deste país era terceiromundista. Señor Rueda, como non llevamos a chamar bulo presidente? Si é que non é capaz de decir unha verdade nin por equivocación. E mire, alégrame moito que seguira a miña viaxe por América Latina. Paréceme ben que siga as nosas iniciativas, pero, mire, efectivamente, eu claro que falo ben das empresas galegas, porque fan grandes cousas a pesar da súa nefasta xestión. Evidentemente, claro que sí, señor Rueda. A verdade é que vostede ten moito valor, porque ser do Partido Popular e vir aquí a darnos leccións de loita contra a corrupción, hai que ter valor, Vostede, señor Rueda, que representa un partido que é o único partido de Europa condenado por corrupción. Non sei se as súas comisións eran do 2 ou do 3%. O que sabemos é que hai unha sentencia que os condena por corrupción. E mire, cando queira, temos un debate sobre isto. E permítame que lle dé un dato. BNG, 0 condenados por corrupción. Partido Popular, xa perdemos a conta dos seus condenados. Teñen vostedes un máster de corrupción. E mire, como sempre, e remato con esta cuestión, mire, como sempre, vostede 0 propostas en materia de sanidade, porque a súa especialidade, sabe cal é, señor Rueda? É buscar culpables en vez de buscar solucións, sempre botando balóns fora. Mire, atenda as reivindicacións que lle está facendo o personal de atención primaria e verá como aparecen médicos e médicas para solucionar os problemas que temos. Porque o problema, sí, o problema non é que non haxa profesionais, é que foxen da súa precariedade, do maltrato do seu goberno. Ese é o problema, señor Rueda. Mire,
E como vexo que non ten ningunha proposta, déixolle as propostas do BNG. A primeira, convoque todas as prazas que hai vacantes en atención primaria. Séntese a negociar co personal sin trampa nin cartón, escoite as súas reivindicacións e chegue a acordos para mellorar a sanidade pública. Aumente o financiamento de atención primaria, que non pode ser que Galiza este a cola en investimento en atención primaria, cando debería de ser a columna vertebral do noso sistema sanitario. E amplíen a carteira de servizos nos centros de saúde. A primeira prioridade debería de ser incorporar psicoloxía clínica, porque sabe que o 30% das consultas teñen que ver con problemas de saúde mental. Mire, este é o modelo que defendemos do BNG para defender a saúde dos galegos e das galegas. Vostede pode escoller ou aceptar as nosas propostas ou seguir como o bulo presidente, que o único que fai é difamar e converter a política galega nunha lameira. Vostede decide, señor Rueda. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, normal que volver á sanidade ao final, pois así va o de sempre, a corrupción, por suposto a corrupción do PP, a dos seus socios, que vostedes sosteñen nada de nada. Pero, mire, non perdamos o tempo en eso. Ese novo titular que vostede insistiu moito, a ver se o cuela, como é o de bulo presidente, non? Vamos a falar de bulos. Resulta que non convocamos médicos, que non contratamos médicos porque non queremos. Isto, claro, 25 anos na oposición, pois, sin nunca ter que tomar ese tipo de decisión, sin non saber realmente o que hai, máis que decir este tipo de cousas, lanzalas, estas proclamas, sin ningún tipo de responsabilidade, nin rigor, está moi ben. E decir que se non o facemos é porque non queremos, porque están aí. Non os contratamos porque a mí o que me gusta é vir aquí a escoitarlle a vostede todo isto que está dicindo. Mire, imos falar, vostede di que non hai, que hai médicos de sobra e non os contratamos. Resposta do goberno, dos seus socios, dos que vostedes, se non poñe esa cara, os seus socios, os seus cómplices últimamente, tal como se está poñendo a cousa. Resposta do 12 de novembro do goberno a unha pregunta dicindo, a unha interpelación dicindo que hai que contratar máis médicos no INS, no Instituto Nacional de Seguridade Social. Resposta. Cabe señalar que el INS está moi interesado en incorporar efectivos para las vacantes de dichas provincias, mire, como nós. Y en todo el territorio, nos también, pero en todo el territorio galego. Si bien la falta de profesionales médicos afecta a todos los ámbitos, no siendo las unidades médicas del INS ajenas a este enorme problema. Vaya bulo que coloca aquí tamén o goberno, señora Pontón, vaya bulo, vaya bulo. Supoño que despois desto vostede romperá con todos eles e aparte de poñer os ollos para arriba como se está poñendo porque non sabe que cara poñer, sí, ríase moito, supoño que despois desto romperá absolutamente con estes creadores de bulos. Xa digo que vostede lle dá exactamente igual todo, volve outra vez con que somos a comunidade que menos inviste en primaria. Claro, vostede saca o gasto farmacéutico e lle salen esas contas. Señora Pontón, meta e verá que somos das que máis gastamos. Mire, 5.631 millóns de euros destinados á sanidade pública, orzamentos que imos ter e que vai permitir seguir subindo o investimento en sanidade. Como que vostede non fala mal da sanidade pública galega? Todos os días, a todas horas. E a sanidade non entra trato, está formado por profesionais que a vostede lle escoitan falar do mal que o fan según vostede, porque non ten nin idea. Sí, señora Pontón, sí. Mire, Vostede fixo propostas ao final, como intenta facer, propostas desde os 25 anos da oposición. Nunca manexou un euro público, pero sempre ten as solucións máxicas. Acabamos de ver a dos médicos, en que consiste a súa demagoxia tan alonsada da realidade. Eu prefiro falar de realidades, que van ser efectivas a través dos orzamentos. Mire, por moito que vostede se empeñe en denigrala, en degradala, en difamala, a sanidade pública galega, con todas as cousas que hai que seguir correxindo, mellorando, é excelente.
excelente. Por moito que vostede falsee as cifras. E eu o reivindico con moito orgullo. Xa sei que a vostede lle importa a pancarta, a algarada, a alongar a tensión. Sí. A non nos importan outras cousas. Por lo tanto, igual que somos pioneiros en cribados, en prevencións, eu realmente creo que é un motivo de orgullo decir que esta fin de semana vai chegar o acelerador para o Centro de Protonterapia, xa están facendo os profesionais a formación e Galicia será a primeira sanidade pública en España que teña un centro de protonterapia coa instalación a partir deste fin de semana. Señora Pontón, vostede siga degradando, siga difamando que nós seguimos traballando. E remeto xa, señor presidente. Poñemos en práctica medidas serias para seguir mellorando a atención primaria. Aumentamos, xa non lle digo comparando co que vostedes investían en atención primaria moitísimo nestes anos. Por que é necesario? Porque fai falta. E porque así se mellora unha sanidade pública de xeito eficaz. Os primeiros en ofrecer prazas fixas con concurso de mérito, sen acudir a oposición. Os primeiros en ter un sistema para prazas de difícil cobertura. Os primeiros en ofrecer contratos estables de 3 anos aos MIR en primaria nada máis acabar a formación. Incorporamos novos servicios como nutricionistas, 21 novos psicólogos clínicos este ano, equipos de última tecnoloxía. Isto é o que fai un goberno serio que aposta para a sanidade. Mentras siga vostede cos seus bulos, sabimos en que consisten, siga vostede defendendo a un goberno que, como acabamos de ver, según a súa teoría, conta mentiras, e siga vostede con esa demagoxia que dan 25 anos e os que lle quedan, mentras lle deixen de oposición. Mas nada, moitas gracias. Vou a dar lectura a unha declaración institucional que me fan chegar os grupos relacionada co Día Mundial da Infancia, e que di: 36 anos despois da aprobación da Convención sobre os Dereitos do Neno, a infancia e a adolescencia fan fronte a múltiples retos. Como institucións representativas, reafirmamos o noso compromiso cos seus dereitos, tanto en Galicia como no mundo. En Galicia, o risco de pobreza infantil e de exclusión social ten a taxa máis baixa de toda España. Aínda así, existen nenos e nenas que siguen en risco, especialmente en familias migrantes e monoparentais. Comprometémonos a investir máis e mellor na infancia, aplicar o Plan Nacional da Garantía Infantil Europea e impulsar medidas cara a unha prestación universal por neno ou nena. Debemos acoller con dignidade a nenos e nenas que chegan sós a España, fuxindo da violencia, da pobreza ou do cambio climático. É esencial evitarmos discursos que deshumanicen e garantirmos unha atención integral, colaborativa e esperanzadora. Debemos construir un sistema de protección centrado na familia e na prevención, que apoie ás familias en situación de vulnerabilidade para que poidan garantir o cuidado dos seus fillos e fillas e evitar separacións innecesarias. Cando a separación sexa precisa, o acollemento familiar debe ser a opción preferente, ofrecendo un ambiente seguro, afectivo, reparador e estable. Os recursos residenciais deben ser espazos seguros e especializados que acompañen procesos de reparación. Compre reforzarmos os programas de emancipación para que ningún mozo ou moza quede sin apoio a sair do sistema. Na contorna digital é clave identificar riscos e establecer mecanismos de prevención, de educación e de atención, garantindo os dereitos da infancia tamén en Internet, coa participación activa dos nenos e das nenas, das escolas, das familias
e das empresas tecnolóxicas. Na prevención da violencia debemos armonizar a legislación, establecer estándares de protección, rexistros actualizados, formacións e campañas de sensibilización. É necesario impulsar as figuras do coordinador de benestar nos centros educativos e do delegado de protección no ocio e no deporte. En saúde mental, comprometémonos a incrementar recursos, fomentar a prevención e detención temperá e evitar que os malestares emocionais se convertan en problemas máis graves. Medidas como unidades móviles de atención á saúde mental e políticas contra o bullying e a ciberacoso son fundamentais. Recordamos tamén a situación da infancia noutros territorios. Os recortes na axuda ao desenvolvemento poñen en risco avances logrados. Ademais, é preciso lembrar os 20.000 nenos e nenas que morren na guerra en Gaza. Garantirmos os dereitos de todos os nenos, nenas e adolescentes é responsabilidade colectiva. Debemos escoitalos, fomentar a súa participación e renderlle contas nas decisións que lles afecten. Santiago, 19 de novembro de 2025. Gracias. E agora, antes de pasar a outra pregunta, imos aclarar o de onte, o da votación. Porque, si, é un tema que non podía, merece unha explicación e vou nadar, evidentemente. Onte o que sucedeu é que aparecía reflexado como que votaba nos procesos que tuvemos de votación pola tarde, aparecía o voto da señora vicepresidenta primeira, que evidentemente non estaba. Perdón, segunda. O erro... Sí, ben matizado. Claro, a cousa ten que dicirse sempre ben. Se se dice mal, corregimos. O erro foi que, cando estuvemos arreglando aquí, os de informática, pois posiblemente, ao mellor, porque o explicamos mal ou porque eu non o dixen ben, considerouse que o voto da señora Prado era tamén voto delegado. E ese foi o error. O único voto que era delegado é o do señor Brais, que ese sí que tiña dereito por ser un problema de paternidade, e o que non... Sí, é un asunto de paternidade, ten o voto delegado. Aí, sí, ese ten voto delegado. Os outros casos non teñen voto delegado. Bueno, non era un problema, é un beneficio. Beneficio, está entendido, claro. Bueno, o que quería dicir, xa quedou claro cal é o problema e corregido todo eso, pois nada. Continuamos. Hai unha alteración do orden do día e que é unha pregunta ao Goberno. Neste caso de doña Iria Taibo, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Espera. Si, non nos vayamos molestar mentres marchan. Que? Como queira. Cando queira. Grazas, presidente. A dirección do CEI Valle Inclán de Perillo en Oleiros comunicóuselles que para o curso 25-26 eliminaba o desdobre de terceiro e sexto de primaria que sí existía en segundo e quinto o ano pasado. O curso pasado, a comunidade educativa rexeitou esta medida polo que a Consellería de Educación decidiu remitir 2 profesionais a través do Plan Mega. Así, o centro tiña 2 opcións, manter os desobres con aulas de menos de 20 alumnos, usando estes profesionais como titores desas aulas adicionais ou ben deixar aulas de 27 e 28 alumnos nestes 2 cursos. O centro decidiu manter os desobres entendendo que axeitado era manter un número máis reducido de alumnado por aula. Porén, o profesorado que envía a Consellería a través do Plan Mega é ou debería ser
profesorado de reforzo. Como saben, este plan está financiado a través de fondos europeos que teñen o obxectivo de mellorar a calidade educativa a través precisamente dos reforzos. Segundo unha nota de prensa da súa propia Consellería, señor Rodríguez, os obxectivos do Plan MEGA son incrementar o nivel de competencias dos alumnos, personalizar o apoio educativo, mellorar a atención ás necesidades específicas, avanzar cara a un ensino máis inclusivo e fortalecer a formación dos docentes. Por unha banda, esta Consellería debe explicar se está a usar estes fondos europeos conforme á legalidade. A Consellería remitiu dous mestres do Plan MEGA usando fondos europeos en lugar de contratar profesorado para cubrir necesidades ordinarias, igual que está a acontecer noutros centros do país. Isto, ademais, ten consecuencias moi directas para o alumnado máis vulnerável, que é precisamente o obxectivo destes fondos europeos. O que está a acontecer no Valle Inclán é que ese reforzo non se pode utilizar para o que foi deseñado, xa que, debido ao desleixo do seu departamento, ten que destinarse a cubrir postos que debería cubrir a Consellería con fondos propios. O alumnado con necesidades especiais non pode así recibir esta atención personalizada. O profesorado procedente do Plan MEGA non está a facer as funcións de apoio e reforzo para as que se concederon os fondos europeos. En lugar diso, ocupan postos estruturais de titorías que deben estar pagados con fondos propios e de xeito estável. En cursos anteriores, esta atención no Valle Inclán facíase dentro da propia aula de cada alumno, co obxectivo de integralos e de evitar a súa estigmatización. A limitación do cadro de persoal fai que agora sexa preciso sacar os alumnos das súas aulas e agrupalos. Esta Consellería deixa vacantes as prazas de profesorado para aforrar en partidas que desvían para a súa publicidade e propaganda. Alén disto, coa limitación actual do cadro docente do Valle Inclán é moi difícil que o centro poida cubrir axeitadamente as gardas, coas consecuencias que isto ten para a atención do alumnado. Ademais, os proxectos didácticos como a horta, a robótica, a informática ou a biblioteca quedan reducidos ao mínimo ou directamente teñen que ser eliminados por falta de persoal para atendelos. A AMPA remitiu un escrito á Dirección Territorial da Consellería en setembro sen resposta. Pedímoslle, señor Rodríguez, que reciban a AMPA, que escoiten as súas demandas e que lles expliquen cal é o seu plan para este centro. Grazas. Gracias. Resposta do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez González. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Bueno, este centro xa tuvo un debate neste Parlamento, creo que foi a iniciativa do PSOE na pasada Comisión 4. Vexo que hai moita preocupación por aquelas cuestións concretas, intentar facer causa común. É unha certa competencia entre os partidos da oposición, tendo en conta que temos máis de 1000 centros educativos, que nos centremos, e se centren os dous partidos da oposición nun caso concreto, pois eu creo que ao final é un síntoma de que o sistema funciona razonablemente ben. Bueno, a estrategia é a de sempre. Collen vostedes un caso concreto e preséntano facendo unha realidade xeral de toda Galicia. Eso realmente non é así, ni moito menos, e tamén practican o de sempre, unha especie de publicidade á inversa, intentando trasladar unha mensaxe dicindo que o que é verdade é mentira por a súa parte e que os datos non valen para nada. Creo que hoxe hai un novo argumento que realmente é moi curioso. Lle preocupa a vostedes que se dediquen fondos europeos a financiar programas de reforzo educativo, como incluso di ser legal. Bueno, realmente os fondos europeos non sei en que se poden empregar de mellor xeito que en contratar profesores dentro do Plan MEGA para axudar máis aos alumnos que máis o precisan, e a ustedes parece que lle parece mal, como se houbera diferencia no sueldo dun profesor se é un recurso propio ou é un recurso procedente do fondo europeo. É algo francamente curioso, e tamén é moi curioso que acabamos de escoitar. É unha gran mentira, e si que iso é un bulo con letras mayúsculas. Dixo vostede literalmente que desviábamos partidas de profesorado para publicidade e propaganda. Iso sí que é ilegal. E vostede o di tranquilamente. Bueno, creo que é moi positivo. E tamén plantexa que este ano non é igual que o ano pasado. Non, claro que non.
pero non suele ser casi nunca un curso académico igual que o ano pasado, porque o mapa educativo se modifica de xeito constante. Pero, bueno, vayamos aos datos reales deste centro para a súa tranquilidade. Non sei se a vostedes lles pasaron os datos reales ou non, pero, bueno, todas as unidades deste centro están por debaixo dos ratios máximos establecidos por lei, todas as unidades. Segundo, se está aplicando en cuarto e quinto educación infantil a reducción de ratios de 25 a 20, algo que fai Galicia e que na lei estatal en vigor non existe, que vostedes cuestionaron. Falan vostedes de como de masificación, de como se os nenos non colleran, etc. Mira, hai un dato que creo que é moi importante. Neste centro hai 425 plazas posibles, e hai 323 ocupadas, é dicir, hai máis de 100 plazas libres. Profesorado, 36 profesores que... Gracias. Ten outro turno despois. Bueno, pues moitas gracias, señor presidente. Bueno. Réplica, señora Taibo. Señor Rodríguez, non sei se que vostede xa traía a intervención preparada. Eu non falei en ningún momento de masificación. Creo que non entendeu moi ben o meu argumento. Se vostedes utilizasen fondos propios para contratar o persoal, o profesorado, daquela poderían usar os fondos procedentes da Unión Europea a través do MEGA para contratar o reforzo que é o que precisa o centro do que lle falo, o Valle Inclán de Perillo en Oleiros, e é o que está a demandar a comunidade educativa. Fala vostede de que, primeiro, que temos aí unha competencia co PSDG por este asunto. Non será que toda a comunidade educativa e os outros grupos coincidimos en que este é un verdadeiro problema. De feito, non teñen máis que mirar a convocatoria precisamente para mañá de todos os centros de ensino de Oleiros que se van concentrar antes de que comecen as aulas, precisamente para reclamar unha millora da calidade educativa e unha reposición do profesorado que falta. Como lle digo, non o dicimos nós. Ademais, argumentolle que non o dicimos nós porque só teñen que consultar a páxina web da AMPA para ver a información que elas trasladan, non estou falando por boca do BNG, informan de que foron recibidos hai 2 meses pola Inspección Educativa e que lles dixeron que isto se trata dunha decisión política, palabras literais da páxina web da AMPA do CEIP Valle Inclán. Isto confirma a nosa teoría de que a súa consellería ten un plan, pero non estamos a falar do plan MEGA, sino un plan de eliminación da atención á diversidade. A propia AMPA tamén informa de que se lles dixo que a falta de disponibilidade horaria do equipo docente se debe á redución de horas lectivas. Entón, están vostedes a culpar o profesorado polas súas lexítimas demandas laborais. Tamén indican, e isto tamén nos escandaliza bastante, parece ser que a única solución é reivindicar os nosos dereitos a través de movilización. Son eles mesmos o que o din a AMPA. Explicóusenos que os centros que máis protesten serán os que poidan conseguir algunha mellora, aínda que non sexan os que máis a necesiten. Entón, estamos a falar da arbitrariedade do seu propio departamento e queixanse ali onde poden de que o BNG ou a CIGA ou quen sexa chame a movilización. Gracias. Termina o seu tempo. Gracias. Peche da pregunta, señor conselleiro. Bueno, señora diputada, por suposto que traigo preparada a intervención. Só faltaría que non a trouxera. É que fan unhas reflexións realmente de moita altura política, igual que a reflexión de altura política, intentar dicir que é malo contratar profesores de reforzo con fondos europeos. Parece que lle parece mal. E despois nos fala vostede de calidade educativa. Oiga, hoxe mesmo un periódico, un medio de comunicación, pois na páxina en concreto 12 de Galicia, ven a dicir que a Unión Europea valora o esforzo educativo español con Galicia á cabeza. Aquí non se fala de resultados nunca, aquí se inventa pois un relato, como se digo, con publicidade, con propaganda á inversa, e vostedes din que o BNG non fala, que aquí fala AMPA. Vostede cree 100% o que diría AMPA, por o que parece ser, non? O cree 100%, non ve os datos. E vostede aquí parece que o BNG non ten opinión, ou que o BNG como partido político, formando parte dun conglomerado coa CIGA, coa UPG, con parte tamén das AMPAs galegas, non ten opinión e fala en boca das AMPAs e din o que lle veñen. Bueno, ven a vostede dicir que hai unha eliminación da atención á diversidade. Eu di
con toda a solemnidade. Eu poño datos encima da mesa, e sempre eu teño dito en múltiples ocasións. En atención á diversidade, Galicia ten feito moito. Quedan tamén moitísimas cousas por facer, pero hai un dato que creo que a partir de aí desminte todo o seu relato de publicidade á inversa, de intentar facer propaganda á inversa. Galicia é, dentro do conxunto da España, a comunidade autónoma que maior integración ten de alumnos con discapacidade no sistema ordinario, con todo o importante que é iso. Galicia ten aproximadamente 5.000 profesionales dedicados á atención á diversidade, que duplican o que había no ano 9. E Galicia é, según PISA, a comunidade autónoma máis equitativa de España, é dicir, a que dá unha mellor atención a aqueles alumnos que máis o precisan. Vostedes siguen dicindo que non hai calidad, que se vai en contra da diversidade. Dígano, é publicidade á inversa. E, ao final, os datos están aí. Xa lle dixen que de masificación nada, xa lle dixen que todas as unidades cumpren cos ratios, xa lle dixen que temos 36 profesores, todos os alumnos con necesidades educativas especiales, con certificado de discapacidade, computan a hora de conformar os grupos por 2 ou por 3, unha medida única en España, que, por certo, o goberno quere copiar. E respecto aos profesores especialistas, este centro conta con 4 profesores especialistas PTs e AERES. Pero o catálogo lle corresponderían 2. É dicir, que vostedes non teñen en conta o incremento de profesorado de especialistas que hai de 4 a 2. En todo caso, como os digo sempre, vostedes fan publicidade á inversa e simplemente o que queren é coller unha cuestión particular, fiándose do que lle din, e dibuixar un panorama que non é ni moito menos a realidade no conxunto de Galicia. Moitas gracias. Pregunta de doña Carmen Pomar, do Grupo Parlamentario Popular. Moi bo día, conselleiro. Damos hoxe voz a unha cuestión que a ben seguro está na preocupación de moitos fogares galegos. Dende vai meses estamos a asistir a un asalto por parte de grupos e sindicatos nacionalistas aos currícula académicos, asalto feito con premeditación e a traizón, utilizando todos e cada un dos subterfuxos ao seu alcance. Asalto que cada vez máis pisa esa liña fina entre o lícito e o ilícito, entre o eufemísticamente creativo e o irrespetuoso, entre o vendido como material pedagóxico e a propaganda máis lacerante, cada vez con menos subliminalidade e con máis descaro. Señorías, conselleiro, educar é contribuir ao desenvolvemento integral e ao pensamento crítico. Adoctrinar, na acepción que máis se asemella ao que pretenden facer dende o nacionalismo, é a imposición dun pensamento único, con sinónimos como aleccionar ou adestrar, accións, por certo, moi utilizadas por doctrinas políticas da primeira metade do século XX como o nacionalsocialismo e o comunismo. Conselleiro, mentres dende o nacionalismo independentista galego alardean de ser defensores da cultura e dos grandes valores, pretenden presentarlles aos nosos fillos e, sobre todo, ás nosas fillas, como vimos onte, unha indecente sexualización de figuras como a Rosalía, Blanco Amor, Pondal ou Castelao. Figuras que a miña xeración aprendeu a ler, a respectar e a comprender con profesorado de todas as ideoloxías, no meu afortunado caso, dende Xosé Chao ata Xosé Manuel Reboredo, pero unidos polo fin común de transmitir aos nosos referentes e a mensaxe que nos deixaron coa súa obra e coa súa vida. E con esa soberbia moral que lles caracteriza, dirán que non entendemos nada, que é unha cuestión de apertura mental ou que estamos fora da onda. Pero non, señorías. Nós o que estamos é preocupadas pola deriva que está a tomar a pretendida manipulación dos contidos que estudan os nosos fillos e fillas. Agochan detrás deses supostos materiais didácticos toda unha sorte de adulteración ideolóxica con formatos que presentan como motivadores para a mocidade, pero que converten a referentes culturais en verdadeiros memes propagandísticos, para captar sen escrúpulos as idades máis vulnerables que andan na percura da súa identidade e da súa reafirmación. Conselleiro, a lideresa do nacionalismo acúsanos de descafeinar o legado de Castelao e osa falar de que a súa vida e a súa carraxe para afrontar a situación na que viviu supón un verdadeiro perigo para nós.
Suposto é, perigo suposto, e perigo é este material didáctico que o presenta a Castelao como un meme cunha bandeira estrelada tatuada medio nu e saindo do armario mentres di aproveita e dio xa indepe, racha coas bisagras do armario. Breogán tamén o faría. Ante este recrudecemento da desvergoñada ofensiva ideoloxizadora do independentismo contra a neutralidade do sistema educativo de Galicia, preguntámoslle hoxe, conselleiro, que valoración fai o Goberno galego deste intento de adoctrinamento do nacionalismo a nenas e nenos da idade escolar? Resposta do conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Moitas gracias, señor presidente. Señoría, eu creo que a resposta se simplifica con unha expresión moi popular e moi coñecida. Non todo vale. Non todo vale. Non todo vale para facer política, non todo vale para intentar captar futuros votantes e non todo vale para intentar trasladar á sociedade unha mensaxe política. A verdade é que, como estamos vendo nos últimos tempos, se pode entender, e en base a isto se pode entender unha reacción, creo que unha reacción políticamente moi violenta que houve no seu momento por parte do espectro político dese conglomerado, desa galaxia que todos coñecemos, nacional independentista vinculada a UPG, a CIGA, por suposto ao BNG, que cuestionaron e se ofenderon ampliamente cando se plantexou a necesidade de defender no sistema educativo a neutralidade ideolóxica. E se facía porque xa empezábamos a identificar un intento de acoso e derribo aos principios básicos que deben rexir a nosa democracia, como son o pluralismo social, como é o pensamento crítico, como son as liberdades individuales, que precisamente o sistema educativo debe ser un garante. O sistema educativo debe formar as persoas, aos cidadáns do futuro en base a valores democráticos comuns. E por eso foi moi sorprendente que naquele momento houvese esa reacción tan violenta cando a neutralidade ideolóxica é un principio básico constitucional, constitución que, por certo, nos últimos 50 anos nos permiteu ter o maior desenvolvemento social, económico, colectivo do conxunto de España, por suposto tamén de Galicia, que está recollido nas sucesivas leyes orgánicas e que parece mentira que poida incomodar a alguén, precisamente aqueles a quen se incomodaba, vemos agora por que non querían plantexar a neutralidade ideolóxica. Os centros educativos, señorías, deben ser centros para a convivencia, deben ser centros por respeto, deben ser centros para potenciar o pensamento crítico, a liberdade, deben ser espacios de pluralidade, nunca poden ser espacios para trasladar unha determinada visión política ou para trasladar un indicio ou calquer indicio de xenerar doutrina nos mesmos. Por iso nos lamentamos o que se plantexou, o que se presenta no seu momento por parte deste sindicato para trasladar ao sistema educativo unha serie de unidades didácticas de apoio ao profesorado que, basicamente, unha vez que se evalúan cunha mínima capacidade crítica, é unha auténtica vergonza e un desleixo cara, por exemplo, algúns dos símbolos básicos e fundamentais que articulan e cohesionan a Galicia. Creo que as unidades didácticas que se plantexaron demostran que non todo vale, non todo debe valer e que deberían darlle vergoña axena a quen o fixo. Ademais, están cheas de erros e o explicarei de xeito máis concreto na... Réplica, señora Pomar. Moitas grazas, conselleiro. Afortunadamente, en Galicia temos un goberno que concibe o sistema educativo baseado nos valores democráticos comuns e compartidos, que persegue a verdadeira formación, a que fomenta o pensamento crítico, a que respecta as liberdades individuales e a que asegura a pluralidade social. Perigoso, señorías do BNG, non é Castelao. Perigoso é ver como vostedes teñen cedido ás consignas do sector máis radical da súa asamblea e van escorados, sen pudor, ao lado máis radical, máis agresivo e
máis manipulador. Un día escuro na historia contemporánea, un coñecido contralíder pronunciou unhas perigosas palabras. Cando dixo, ti non pensas como a min, pero os teus fillos e fillas perténcenme. Pois ben, conselleiro, esperamos que non chegue o momento en que os nosos fillos teñan que delatarnos cando non pensamos como a eles pensan ou como a eles se lles incita a pensar. Quédanos claro, e non só pola súa resposta de hoxe, mais polo proceder da Consellería nas últimas semanas, que debe estar garantida a neutralidade ideolóxica nas aulas e que mentras eles abogan pola radicalidade, nos abogamos pola liberdade. Mentres eles abogan polo pensamento único, nos abogamos polo pensamento crítico. Mentras eles abogan polo totalitarismo, nos abogamos polos valores democráticos. Mentres eles buscan a ideoloxización, nos buscamos a madurez na toma de decisións. Mentres eles converten a linguaxe nun anestésico dunha porción do cerebro, como dicía Orwell, nós queremos diálogo, reflexión e debate constructivo, porque utilizando a súa propia xerga interesada, selectiva e cargada de intencionalidade, a verdadeira bomba é a bomba pedagóxica, que trata de cargar de ideoloxía ou máis ben de contraideoloxía calquera materia susceptible de manipulación. Dicía Noam Chomsky que o propósito da educación é mostrar as ferramentas para que a persoa poida desenvolverse, promocionarse e buscar a súa vocación. Calquera outra acción lonxe de ser educación é puro adoctrinamento. E iso, conselleiro, é o que nos preocupa e o que traemos hoxe aquí para que nos garanta esa neutralidade que as familias galegas queren nos centros educativos. Moitas gracias. Peche da pregunta, señor conselleiro. Ben, señoría, a verdade, como dicía antes, non todo vale. É cando se intenta manipular dun xeito tan descarado como plantexan as unidades didácticas ás que nos estamos referindo, eu pediría que se faga ben, que non sean, se me permite unha expresión vulgar, unha chambonada, unha auténtica chambonada. Porque, mire, as unidades didácticas promocionadas, neste caso, por parte do sindicato CIGA, teñen tres cuestións, pois creo que moi preocupantes. A primeira está chea de erros sistemáticos que farán dunha auténtica falta de rigor. Segundo, utilizando a linguaxe que utiliza o BNG, poderían ser tachadas de ilegales, xa que non respetan os principios e obxectivos que están nos currículos fixados pola LOE. E, por suposto, son uns documentos dun marcado sesgo ideolóxico. Mais que unidades didácticas, que serían unidades antididácticas, se se quere, porque non todo vale en ningún ámbito da política, pero non todo vale moito menos no ámbito da educación. Por suposto, non se trata de non falar de calquera asunto, por moi complexo que sexas. Podemos falar de todo, por suposto, pero sempre debemos respetar os valores da convivencia, da diversidade, do respeto e fuxindo da doctrina, fuxindo do pensamento único, fuxindo do sesgo político. E falamos de rigor. Moitos dos exercicios que se plantexan nesta unidade didáctica non teñen solución, son irresolubles. Plantexan formulacións científicas incorrectas, plantexan unha incoherencia absoluta nos exercicios que se plantexan, son, podíamos decir, absolutamente acientíficas, con reflexións e aclamacións e explicacións que non son, desde a perspectiva científica, reales, é dicir, é absolutamente unha falta de rigor. Por iso digo que, cando se intenta facer estas cousas, hai que intentar facelas ben. Segundo, non seguen os obxectivos, non respetan os obxectivos da LOE. Por iso digo que podían ser ilegales, porque quen fixa os currículos, por extensión, as unidades didácticas que o desarrollan é a desideración, neste caso unha desideración orgánica aprobada fai moi pouco por os partidos da esquerda, pois non se axustan os currículums, non ten nada que ver, se incumpren os estándares da normativa, non hai unha temporización definida, non se especifican as competencias, tampouco as etapas educativas a que vai dirixida, é unha chambonada, se me permite a expresión. As estrategias son, da perspectiva pedagóxica, antipedagóxicas, inadecuadas, van contra a pluralidade e moitos dos contidos, como xa dixen, que destas unidades están absolutamente fora dos currículos. E depois temos un sesgo ideolóxico evidente, Se busca dar resposta a un determinado programa político, non se busca o pensamento crítico e se fan afirmacións taxativas. E despois somos capaces de decirlle aos alumnos que fagan unha estrategia para destruir os hospitales de Santiago.
Fíxense ustedes que didáctico é decirlle aos alumnos que hai que destruir os hospitais de Santiago. En definitiva, creo que estamos nunha deriva moi complexa, moi peligrosa e, obviamente, dentro da Xunta de Galicia temos que cumprir os principios básicos do sistema democrático español e galego. Gracias. Saudamos os alumnos de terceiro e cuarto da ESO do Centro Eduardo Pondal de Santiago de Compostela e os seus profesores. Benvidos ao Parlamento. E continuamos. Pregunta de don Julio García Comesaña, do Grupo Parlamentario Popular. Gracias, presidente. Señorías, moi bo día, señor conselleiro. Antes de entrar de cheo no contido da pregunta, permítame facer unha reflexión necesaria para entender a verdadeira naturaleza do debate que estamos estes días abordando coa Facultade de Medicina. O verdadeiro problema da sanidade española, a verdadeira bomba sanitaria, facendo un símil co que se acaba de decir aquí, non é a falta de grados, de títulos de grado de médico, senón a falta de especialistas, como acabamos de ver na pregunta de uns momentos o presidente, non? É un auténtico problema estructural, esa falta de médicos especialistas, esa formación de especialistas que depende do Ministerio de Sanidade e que non dá dotado das plazas MIR necesarias como levamos pedindo as comunidades autónomas dende o ano 18, justamente o ano no que Pedro Sánchez chegou ao goberno. Non hai máis que ver o informe do Ministerio que dice exactamente que hai 4.500 plazas sin cubrir, plazas vacantes sin cubrir de medicina de familia no Estado e coa previsión de que siga crecendo ata as 5.000 no ano 2030. O Conselleiro de Sanidade dixo esta mesma semana que a previsión de Galicia é de que falten 250 nese ano 2030. Dito isto, tamén cumple clarificar outra cuestión. Galicia non está por debaixo, ni moito menos, do número de plazas de grados de medicina por habitante que ten o resto do Estado. De feito, está por riba. Esas máis de 400 plazas que se forman cada ano na Facultade de Medicina de Galicia nos leva a un promedio de 14,9 médicos grados por 100.000 habitantes, cando a media de España está no orden dos 13. E unha última cuestión importante tamén, que dicen algúns que entran neste debate, que a xente que quere facer medicina en Galicia ten que marcharse fora porque non hai plazas. Outra mentira, outro bulo. A xente que quere facer medicina en Galicia moitas veces non pode facer medicina en Galicia porque a BAU non está coordinada e as plazas desa facultade galega se enchen con estudiantes de outras universidades que veñen aquí por distintos motivos, pero basicamente porque teñen mellores notas a evaluación total que as dos galegos. Por iso, en Galicia, como sempre, fixemos unha aposta pola planificación, pola eficiencia e polo consenso institucional. Esta é a razón pola que só temos unha escola de arquitectura na Coruña ou temos unha facultade veterinaria en Lugo ou unha facultade de farmacia en Santiago. Por certo, aproveito para darlle a noraboa á facultade de farmacia que, a pesar das condicións nas que están agora na parte docente, conseguiu ese recoñecemento a nivel mundial extraordinario. Como decía, este modelo de planificar e de facer as cousas ben, que suma e que non divide, é o que garante a calidade e blinda os recursos e a sostenibilidade a longo plazo. Dende logo, o que estes días estamos a ver é un preacordo histórico que vai permitir seguir nesa liña de coordinar recursos, de coordinar esforzos, de conseguir a mellor calidade posible na docencia de un grado de importante como de medicina, de utilizar todos os recursos da sanidade pública tamén, que afortunadamente é de toda a comunidade autónoma, para conseguir que esos alumnos que van a facer as prácticas aos hospitales galegos podan ter a mellor docencia teórica e práctica. Por lo tanto, quería que me explicara, señor conselleiro, como prevé o Goberno galego desenvolver este acordo histórico. Gracias. Resposta do conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Moitas gracias, señor presidente. Se queremos unha Galicia forte no futuro, temos que ter unha universidade forte no presente, porque do que fagamos hoxe nas aulas universitarias, nas aulas en xeral, vai depender unha parte significativa do noso futuro como país. E a verdade é que en Galicia temos un sistema que leva algún tempo, moitos anos, funcionando como un auténtico sistema onde as grandes decisións se consensúan, se planifican, se discuten e non é fácil chegar a acordos, xa que sempre hai diverxencias e plantexamentos diferentes entre as diferentes universidades de Galicia. A verdade é que neste tema concreto que hoxe nos trae aquí
se ten xerado un forte debate nos últimos tempos. É certo tamén que na semana pasada fomos capaces de fixar unhos eixos vertebrais que van a marcar un acordo para descentralizar a docencia de medicina en cuarto, quinto e sexto nas tres universidades galegas, tendo unha única facultade, neste caso en Santiago de Compostela, e dúas unidades docentes, unha na Universidade da Coruña e outra na Universidade de Vigo. O luns pasado, este plantexamento pasou polo grupo de traballo, foi aceptado e foi aprobado polo mesmo, e aquí realmente eu quixera facer unha reflexión respecto ao que supón. Creo que é un acordo que vai a posibilitar que gañe Galicia. Non perde nadie, gaña Galicia, porque gaña a formación dos futuros médicos, gaña a capacitación e a integración de todos os recursos sanitarios, das infraestructuras e equipamentos sanitarios, tamén do personal sanitario, nunha docencia de calidade que pretende ser diferente a preexistente e, en definitiva, gana Galicia. E para que ganase Galicia, todos tiveron que ceder. As propias universidades tiveron que ceder nos seus plantexamentos e tamén a Xunta de Galicia tuvo que ceder en algúns dos aspectos da negociación. Para que gañase Galicia, houbo que partir dunha diverxencia evidente, palpable, coñecida, para buscar un consenso e un acordo que, obviamente, nadie está contento 100%, pero esa é a mellor garantía de que é un bo acordo, que é un acordo de futuro. Os eixos principales xa son coñecidos: 50% de profesorado nas unidades docentes, un calendario de aplicación, unha comisión de seguimento, unha vixencia ata o curso 28-29, o mantemento dos institutos de investigación. En definitiva, creo que hai un eixo de traballo que nestes días se vai a ratificar nos diferentes órganos. É certo que houve moito ruído, é certo que tuvemos que escoitar de todo, argumentos absolutamente peregrinos, escoitamos tamén a moitos alcaldes. Me preguntou un día un medio que me parecía a opinión dos alcaldes, de algúns alcaldes. Eu dicía, se fora polos alcaldes, tendríamos 313 facultades de medicina. Eso é obvio que son argumentos que teñen moi pouco sentido, e o que ten sentido é ter unha docencia que integra o conxunto dos recursos do sistema e unha docencia de calidade para o futuro de Galicia. Moitas gracias. Réplica, señor García Comesaña. Gracias, presidente. Moitas gracias, señor conselleiro, pola súa claridade na explicación. Creo que hoxe queda máis evidente que nunca que Galicia está facendo o que ten que facer. Planificar con rigor, como decíamos, cooperar con inteligencia e evitar erros que outros territorios xa cometeron. Hai sitios de España onde hai dúas facultades de medicina con moi pouca distancia, pelexándose por los recursos sanitarios para facer as prácticas. Aquí non é o caso. Aquí estamos non multiplicando as facultades, non multiplicando o profesorado, e o que estamos pedindo é que se multipliquen as plazas 1000. Eso sí que o pedimos. Nos adaptamos hai algo moito tempo por ese modelo moito máis sensato, sumar capacidades e non dividir recursos. O acordo que vostede explicou é serio, é responsable e ten unha virtude que ás veces falta neste debate. Pensa nos estudiantes e non fuse, neste caso, dos localismos. Falaba vostede dos alcaldes que se suman a pedir facultades. Por que non piden unha facultade de arquitectura, como decíamos antes, ou unha de veterinario, ou unha de farmacia en todas as cidades galegas, ou nas tres cidades principales galegas? Non o fan porque saben que están errados. Pois en medicina tamén o estarían. Porque descentralizar o segundo ciclo, crear esas dúas novas unidades docentes, equilibrar o profesorado e establecer unha comisión de seguimento non son xestos, son feitos concretos que van a mellorar sin dúbida o sistema. Estamos falando de 40 plazas máis docentes nos nosos hospitais. E, ademais, fai algo esencial. Non crea expectativas falsas, porque abrir máis facultades, sin dúbida, non resolvería a falta de especialistas que xa decía ao principio, non resolvería que o INS pudera contratar a máis médicos do traballo, porque para ter médicos de traballo hai que facer medicina e logo a especialidade de medicina do traballo. E o que digo que non impediría que outras tampouco, que estudiantes de outras comunidades autónomas ocuparan as plazas que temos en Galicia. E non garantiría por si son máis profesionais nos Sergas dentro dunha década. Iso só se consigue con cooperación real e non con titulares. Por tanto, señor conselleiro, eu animo a que siga desenvolvendo ese ambicioso plan e que siga cos pasos que seguramente nos vai comentar de seguido. Moitas gracias. Gracias.
Peche da pregunta, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Pois moitas gracias, señor presidente. Efectivamente, chegar a este acordo non foi fácil, foi complexo. Houve moitas dificultades, unha gran complexidade, houve moitísimo oportunismo, un oportunismo creo que absolutamente cuestionable, e a verdade é que ao final temos unha mensaxe creo que positiva, onde concluímos que é moito máis fácil sumar que dividir e onde concluímos que é necesario modernizar a través da descentralización pois a docencia no ámbito médico e integrar o conxunto dos moitos e vos recursos sanitarios que temos en Galicia. A mí me gustaría, aquí en sede parlamentaria, pois agradecer e poñer en valor o traballo das tres universidades, dos tres rectores. Eran tres visións diferentes, tres intereses diferentes, tres plantexamentos diferentes. E fomos capaces, para que gañase Galicia, de buscar un punto de encontro pensando fundamentalmente no interés xeral. E me gustaría, en concreto, agradecer ao rector da Universidade de Vigo, o reitor Reigosa, o traballo que fixo liderando un grupo de traballo e facendo, creo que con moitísima paciencia, con moitísima firmeza, con moitísima valentía, e non se deixou dobregar, nin se deixou intimidar, cousa que hai que destacar. Foi difícil. Había moitas forzas poderosas que impulsaban o desacordo, que alertaban, buscaban a fractura, buscaban a desintegración, buscaban a loita cada uno por su parte. E as tres universidades, cas súas renuncias, ca súa altura de miras e co seu sentiriño foron capaces de ceder no que había que ceder para chegar a un acordo. Tamén o reitor da Coruña, a Universidade da Coruña, tuvo que reconducir unha postura de máximos e tamén o reitor de Santiago creo que fixo un gran exercicio de xenerosidade da perspectiva universitaria polo ben de Galicia para que gañase Galicia. E hai tamén quen cuestionou, quen criticou a autonomía das universidades. Eu creo que lle faltaron ao respeto absolutamente ás universidades, exixíndolle ás universidades, dicíndolle ás universidades o que tiñan que facer, non sabendo que hai un principio constitucional que é a autonomía das universidades, que é a autonomía universitaria. Creo que a autonomía universitaria é vital, absolutamente vital nun país democrático. E non se pode intentar controlar ou impoñer ou decirlle o que teñen que facer por un interés político concreto, por un interés, neste caso, absolutamente partidista concreto. Tampouco se poden cuestionar os plantexamentos que fixeron e que fan a inmensa maioría dos profesionais sanitarios, dos colexios, dos propios hospitales. E algúns agora din que foi a Xunta quen presionou os rectores. Non. O Consello de Sanidade e eu, que negociamos con elas, en ningún momento presionamos aos rectores. Os tratamos sempre con máximo respeto e sempre intentando buscar solucións. Nunca xugamos a ordeno e mando, nunca xugamos a ser pequeños reyes sodes, como si se veu en algún caso. Nós sempre apostamos por sumar, sempre apostamos por mellorar e sempre apostamos por respetar, neste caso, a autonomía universitaria. Pregunta de don Secundino Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Presidente, conselleira, o pasado 14 de agosto en Seadur, Larouco, produciuse un incendio forestal que, debido á nula resposta da Xunta de Galicia, derivou nun incendio de grandes dimensións, o máis grande da historia de Galicia. Un lume que provocou graves danos económicos, sociais e ambientais e que queimou preto de 40.000 hectáreas, arrasando ao seu paso montes, pastos, viñas, soutos, explotacións agrogandeiras, infraestructuras públicas, industrias e o que é máis grave, aldeas e vivendas. A situación orixinaria por este incendio mostrou perfectamente o grado de indiferencia, de ineptitude dos dirixentes do PP na Xunta de Galicia. Unha desidia de proporcións nunca vistas no noso país. Van xa máis de 3 meses dende ese catastrófico incendio e as súas consecuencias seguen a traer graves problemas para as veciñas e veciños de Valdeorras. Os inmensos danos directos dos lumes únense agora aos problemas causados indirectamente polas choivas nas zonas arrasadas nos montes desta comarca. Un destes graves problemas, o que causa máis prexuícios, máis incomodidades e incluso problemas de orde sanitario é a contaminación das augas de consumo. Uns arrastres dos montes que chegan aos cursos de auga provocando a contaminación das augas de abastecemento humano.
Así o están a padecer as veciñas e veciños de Valdeorras e así o manifestaron alcaldesas e alcaldes nos días pasados. Conselleira, e que fixo a Xunta de Galiza nestes 3 meses despois dos incendios? Pois podemos dicir que pouco ou nada. A Administración da Xunta de Rueda bota balóns fora para non actuar. Con esta actitude, a Xunta pretende trasladar a responsabilidade aos concellos ou outras administracións, como pode ser a Administración do Estado. A actitude dos dirixentes da Xunta do Partido Popular da Xunta de Galiza parécenos unha neglixencia de libro. Parece, polo que dá a sensación, que vostedes non coñecen o Estatuto de Autonomía de Galiza. Conselleira, a propia María Albert, alcaldesa da Rúa, lamenta a soidade que están a sufrir os gobernos municipais que están a traballar sin axuda de outras administracións para levar a auga potável á veciñanza. A situación provoca que, dende o pasado 22 de outubro, teñan restriccións no abastecemento de auga domiciliaria, provocada polos arrastres das zonas queimadas. Un mes sin poder garantir adecuadamente o suministro de auga aos domicilios. E o que queda? Non se fixeron traballos necesarios e agora tampouco se están a levar a cabo as medidas para paliar a situación. Ante este grave problema, conselleira, a pregunta é clara. Ten a Xunta de Galiza algún plan contra a erosión das terras queimadas no grave incendio de Valdeorras e contra a contaminación dos cursos de agua e dos acuíferos de suministro domiciliario? Gracias. Resposta da conselleira do Medio Rural, doña María José Gómez Rodríguez. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame que non lle falte o respeto a todos os funcionarios que loitaron corpo a corpo cos incendios e diga que no incendio de Larouco non se actuou. Anula a resposta, dixo vostede, señor Fernández. Non lles falte o respeto, pídollo, por favor. En primeiro lugar, quero tamén deixar claro que a Xunta de Galicia sí ten un plan. A Xunta de Galicia está a actuar con planificación e rigor técnico nos traballos de restauración das zonas afectadas polos incendios forestais. Trátase dunha cuestión de alta relevancia ambiental e social, por suposto. E en canto a aquelas cuestións que plantexa, voulle respostar, como non pode ser de outro xeito, no marco das competencias da Consellería do Medio Rural. Empezarei lembrándoles que xa puxemos en marcha un conxunto de actuacións específicas para previr a erosión e favorecer a recuperación das terras queimadas. A principal medida é a aplicación da técnica do mulching ou acolchado, como xa dixen aquí máis veces, que consiste en cubrir o chan con material vexetal para protexelo da escorrentía e da perda de solo, facilitando ao mesmo tempo a rexeneración natural da vexetación. E direille que o alcalde de Vilamartín de Valdeorras felicitou a Consellería polas actuacións que se estaban a levar a cabo. E estas tarefas non se fan ao azar. Antes de comenzar, realizouse un levantamento topográfico detallado, así como a localización e deseño das parcelas con posibles riscos hidrolóxicos e erosivos. Un estudo feito por técnicos e investigadores na materia, tal e como se ven facendo sempre ante estas situacións. E en función deses resultados, definiuse onde era máis urxente actuar e con que intensidade. Na actualidade, precisamente se está a intervir, sobre todo na provincia de Ourense, e en particular na comarca de Valdeorras, unha das zonas máis sensibles á erosión. Ademais, tamén se están a desenvolver outras actuacións en colaboración cos concellos. E o traballo lévase a cabo mediante dúas modalidades. O elimulching, que consiste en esparcir esa
palla dende o aire e tamén o mulching manual naquelas zonas que permiten facelo realizado por brigadas especializadas. E quero aproveitar para recoñecer a labor deses profesionais que están a desenvolver actualmente esas tarefas de recuperación e cuxo rigor e compromiso resultan imprescindibles para garantir a protección do solo e avanzar con seguridade na restauración das zonas afectadas. Compre destacar tamén a dilixencia coa que a Xunta de Galicia está a responder, activando de inmediato os medios necesarios e coordinando actuacións que combinan eficacia, planificación e criterio científico. Réplica, señor Fernández Fernández. Conselleira, uns datos. Na rúa arderon 2.900 hectáreas que representan o 80% da superficie do Concello. En Vilamartín de Valdeorras, 7.300 hectáreas que representan o 80% do termo municipal. En Petín, 2.200 hectáreas que representan máis do 70% da superficie municipal. E non queren actuar. Lembrarlle que a Xunta do Partido Popular, nunha actuación totalmente rexeitable e miserable, tampouco quixo actuar na extinción do lume do vertedero da rúa. Agora seguen o mesmo patrón coa contaminación das augas. Conselleira, pregunteille se coñecía o Estatuto da Autonomía, pois o artigo 27.10 dice textualmente: corresponde á Comunidade Autónoma Galega a competencia exclusiva en montes, aproveitamentos forestais, vías pecuarias e pastos. Isto é o que dice o Estatuto de Galicia, non o digo eu. E vai vostede e pretende trasladarlle a responsabilidade de toda esta grave desfeita aos concellos e a outras administracións. Conselleira, segundo vostede, parece que o monte non ardeu, parece que arderon os ríos, os regatos, e esta contaminación que padecen non é debida aos arrastres, parece que nace na auga, parece que nos trata de parvos. Non trate de parvos ás veciñas e veciños de Valdeorras. Mentres os servicios de augas municipais están a traballar día e noite para poder levar a auga potable á veciñanza, a Xunta de Rueda que fais, conselleira, que fai? Non fai nada, non presta a mínima colaboración, castiga a poboación, non aporta absolutamente nada para resolver un problema de saúde pública. Vostedes, a Xunta do Partido Popular, queren castigar a Valdeorras. A Xunta de Rueda estás a converter nun goberno rancoroso, nun goberno miserable, nun goberno que utiliza a veciñanza como reféns, nun goberno que loita contra o goberno estatal utilizando as veciñas e veciños de Valdeorras. A verdade, conselleira, é que estamos ante un goberno que dá noxo. Conselleira. Peche da pregunta, conselleira do Medio Rural. Grazas de novo, presidente. Ten vostede dous problemas, señor Fernández. O primeiro, que minte, e o segundo, que non escoita, porque non escoitou nada do que dixen na primeira intervención. E outra cousa, pídolle, por favor, que deixe de desprestixiar aos profesionais da Consellería do Medio Rural. Volvollo a pedir, e creo que non debería de ter que facelo máis nunca. Mire, as accións de restauración non se limitan ao control da erosión soamente. En paralelo, a Consellería do Medio Rural tamén está a desenvolver traballos de reparación das pistas danadas, incluindo as cunetas e as obras de paso. E estas melloras permiten a mellor evacuación das augas e evitan que as choivas poidan agravar os danos de erosión nas ladeiras. Outra liña de actuación na que está traballando a Consellería do Medio Rural, no que é a nosa competencia, e si as coñezo, señor Fernández, outra liña é a retirada de madeira queimada dos montes de xestión pública, porque con esa medida evítanse riscos fitosanitarios, favorecese un aproveitamento ordenado dos recursos forestais, asegurando a recuperación do monte dun xeito sostible. E compre destacar igualmente o esforzo económico realizado pola Consellería, que leva aprobados a día de hoxe axudas por valor de 3,7 millóns de euros para explotacións agrícolas, gandeiras e forestais afectadas polos incendios. Axudas que poden chegar ata os 200.000 euros por beneficiario, un apoio que contrasta
coa resposta ben limitada e escasa do Goberno central. E, ademais, a Xunta asinou convenios con 46 concellos, cun investimento de 5 millóns de euros para reparar infraestructuras municipais, incluídas as que afectan ao suministro domiciliario de auga, que foron solicitadas por ditos concellos. Vaya por diante. Xa ven que o compromiso deste Goberno non pode ser máis firme. E todos os recursos humanos e materiais dos que dispoñemos están a disposición das áreas afectadas polos incendios deste verán. Creemos que a recuperación debe acometerse cun enfoque integral e que involucre de maneira transversal o conxunto das consellerías da Xunta de Galicia. O Goberno galego está a aplicar unha política de man tendida, traballando cóbado con cóbado cos veciños e cos concellos e mantendo unha escoita activa das súas necesidades e preocupacións. Exemplos claros son as xuntanzas que levamos mantido con eles. E voulle preguntar unha cousa. Sabe vostede quen ten naquela zona a competencia en augas? Parece que non. Pois voullo dicir eu. Exixíronlles vostedes á Confederación Hidrográfica do Miño-Sil e a do Douro o mesmo que están exixindo á Xunta de Galicia que está traballando? Paréceme que non. E voulles dicir máis. A Confederación Hidrográfica do Douro pon en marcha actuacións de restauración hidrolóxico-forestais nas zonas afectadas polos incendios da provincia de León. 5 millóns de euros do Miteco que comenzaron o pasado 20 de outubro, que inclúen mulching e retirada de madeira queimada. Interpelación, retomamos a orde do día, interpelacións, neste caso de doña Olalla Rodil, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre o exercicio da función inspectora da Xunta de Galicia en materia de servicios sociais. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Rodil. Grazas, presidente. Bon día a todas e a todos. Benvida a conselleira de Política Social e agradecer tamén ás representantes da plataforma Emerxencia Dependencia que quixeron seguir desde esta Cámara a interpelación que traemos hoxe desde o Bloque Nacionalista Galego a respecto dos atrancos e dos impedimentos que está a poñer o Goberno do Partido Popular, a súa consellería, desde a Xunta de Galiza para que poidamos acceder a información pública, información relevante e necesaria, especialmente a respecto dos informes e actas de inspección. E eu creo que hai unha idea que é importante en todo isto e é quen non quere que se saiba e que probablemente teña algo que esconder. Miren, despois da pandemia da COVID estiveron vostedes ocultando o número de persoas que faleceran en cada unha das residencias de maiores, centro por cento en Galiza, durante 2 anos. Tivo que ser unha sentenza e unha orde do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza que nos permitise acceder ao Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, pero tamén a medios de comunicación deste país, a información relevante sobre cantas persoas faleceran en cada unha das residencias públicas e privadas de Galiza. Fixeron todo o que estivo da súa man, o posible e o imposible, señora García, acompañados inestimablemente polo principal grupo que controla unha parte fundamental das prazas de residencias do noso país, como foi DomusVi, fixeron todo o que puideron e máis para impedir que se soubese que máis da metade das persoas falecidas, o 53% das persoas que faleceron na primeira onda da pandemia, nos primeiros meses da COVID, vivían en residencias privadas ou privatizadas no noso país. Impedíronnos acceder aos expedientes sancionadores que se abriran ás residencias de DomusVi durante a COVID-19 até que ameazamos desde o noso grupo parlamentario con acudir á xustiza para exercer non só o noso dereito parlamentario, senón, sobre todo, a nosa obriga como representantes públicos deste país. Só nos permitiron vostedes velos despois de obrigarnos a asinar ao meu compañeiro Iago Tabarés e máis a min unha chantaxe que impedía que fixésemos públicos os datos contidos neses expedientes. Todo para que a sociedade galega non soubese que se incumpren de maneira reiterada as ratios de persoal, que hai traballadores prestando servizo nas residencias de maiores sen titulación ou que hai persoas sometidas a suxeccións físicas de maneira ilegal. E o que vimos naquela consulta de expedientes é unha minimísima parte de todo o que hai.
Conselleira, o seu goberno aínda continúa vetando información a este Parlamento sobre os centros de servizos sociais que foron inspeccionados nos últimos 5 anos e as sancións que se impuxeron, mala que as denuncias por irregularidades, por anomalías nos centros de servizos sociais non deixan de medrar. Eu teño que acudir a fontes dos medios de comunicación deste país porque vostedes datos a esta Cámara, a este Parlamento, non mandan ningunha. Con datos de 2023, que é o único que hai publicado, as denuncias por anomalías en centros de día, garderías ou residencias atópanse en máximos históricos. Insisto, datos da prensa, porque a este Parlamento non se remiten. E máis, ocultan información incumprindo a súa propia lei, porque estamos hoxe 19 de novembro, se a mí non me falta a memoria, está sin publicar no Diario Oficial de Galiza a data, insisto, 19 de novembro, o Plan de Inspección de Servizos Sociais correspondente ao ano 2025, a pesar de que é unha obriga legal establecida no artigo 42 do Decreto 254/2011. Nos últimos anos, señora García, impediron unha e outra vez o acceso aos informes, ás actas de inspección en cada unha das residencias en que se detectaron irregularidades. Aínda hoxe continúan ocultando a esta Cámara os informes e actas de inspección correspondentes ás residencias de maiores pechadas o pasado mes de outubro en Amoeiro e Xinzo de Limia, que poñían os informes de inspección que visitaron a residencia de Amoeiro o 8 de setembro, un mes antes de que se ordenase o peche desa residencia, señora García. Levamos máis dun mes, mes e medio, agardando a que se responda a esta pregunta: que viron os servizos de inspección da Consellería de Política Social en Amoeiro cando asistiron, cando inspeccionaron esa residencia un mes antes de que fose ordenado o seu peche? Non rexistraron eses inspectores de política social ningunha irregularidade e apenas unhas semanas máis tarde descubrimos con absoluto escándalo que as persoas que residían en Amoeiro vivían en condicións deplorables, tan deplorables que se decretou o peche desa residencia. Había anciáns desnutridos que tiñan como dieta habitual leite con patacas, que levaban nalgúns casos máis dunha semana sen bañarse, un ano sen cortar o pelo, con uñas sucias, torcidas e rotas. Este centro leva acumulando irregularidades e denuncias durante anos. Por que se impide acceder á Cámara, ao Parlamento de Galiza, ao conxunto da sociedade, polo tanto, deste país, aos actos de inspección de política social levados a cabo, insisto, o 8 de setembro, un mes antes de que se decretase o peche por orden, entre outras, da Consellería de Política Social e de Inspección de Traballo? Non había nada. Estaba todo ben. Que se tapa? Que se oculta vetando información relevante e pública a este Parlamento, señora García, que malia as condicións nas que se atopaba a Xunta non fixo nada? Que se non entra a Inspección de Traballo seguiría funcionando a residencia de Amoeiro? Eu pídolle que suba aquí e responda, non? Porque, insisto, levamos máis dun mes esperando que alguén diga algo e, sobre todo, asuma responsabilidades por un feito gravísimo, feito gravísimo, como é que neste país poidan darse situacións como as que vivimos na residencia de Amoeiro ou de Xinzo de Limia. Como é posible? É a pregunta que nos facemos moitísimas persoas neste país. Como é posible que en menos dun mes se pechen 2 residencias de maiores polas condicións inhumanas nas que se atopan as persoas usuarias destes centros e aquí non pase nada? Nada. Que se siga sin publicar, insisto, no Diario Oficial de Galiza o Plan de Inspeccións de Servizos Sociais obrigado por normativa, por lei, como é neste caso. Como é posible que en 2025 haxa xente neste país que non lle dean de comer, que non este aseada en centros que a súa Consellería ten a obriga de fiscalizar e ninguén asuma ningunha responsabilidade? Canto importa ao goberno deste país as condicións nas que se atopan as persoas usuarias das residencias? Mire, conselleira, hai unha semana as traballadoras das residencias do Musví que se puxeron en contacto co grupo parlamentario do BNG, Domus Vi de Monforte, traballadoras do Sergas, do Servizo Galego de Saúde, que asistiron a usuarias deste centro, denunciaban as malas condicións nas que se atopaban como traballadoras e, por conseguinte, as persoas usuarias dese centro que tiveran que acudir para asistir a unha persoa que estaba afectada por sarna. Xa houbera casos no ano 2022, como reflexan non só a prensa, sino tamén documentación que obra neste Parlamento. Hai falta de persoal,
hai 3 persoas auxiliares na quenda de noite para atender a 180 persoas, como temos denunciado tantas veces desde o Bloque Nacionalista Galego nesta Cámara, entre outras cousas, porque a orde de hai máis de 30 anos que regula ratios de persoal nin sequera obriga a que haxa unhas ratios mínimas nas quendas de noite, carencias tamén de hixiene das persoas usuarias e do propio centro, e que fai a Xunta de Galiza cando o BNG trae esta cuestión, se preocupa pola situación que hai nun centro de servizos sociais, que eu quero lembrar, a Domus Vi de Monforte foi construída con cartos públicos e logo privatizada, anos hai daquela aínda existían entidades que hoxe xa desapareceron e hoxe acabaron absorbidas non por ese grande grupo de inversión ou eses grandes grupos de investimento que son Domus Vi. Que fai a Xunta de Galiza cando o Bloque Nacionalista Galego trae esta cuestión, como foi formulada na Comisión Quinta pasada semana polo meu compañeiro Iago Suárez? Calar e difamar. Calar primeiro non dando resposta nin sequera ás preguntas que se lle formulaban. Tal é a irresponsabilidade, se me permiten, e a falta, o oscurantismo e a ocultación de información que se repasan vostedes a intervención da directora xeral e que non menciona ningunha soa vez o centro polo que se lle pregunta. Nin sequera responde unha soa vez pola residencia de Monforte. Pero logo veñen aquí intentando difamar a quen traballamos e cumprimos ca responsabilidade que nos deron as galegas e os galegos de fiscalizar o labor de goberno da Xunta de Galiza. Eu fágolle dúas preguntas moi claras, señora conselleira. Que é o que intentan ocultar, vetando e impedindo que accedamos a información pública neste Parlamento e, sobre todo, que lle deben a empresas como Domus Vi para levar tantos anos tapando e parapetando as súas irregularidades? De momento, máis non. Gracias. Resposta da conselleira de Política Social e Igualdade, doña Fabiola García Martínez. Moitas gracias, presidente, deputadas e deputados, moi bons días. Señora Rodil, a inspección dos servizos sociais é unha das competencias máis importantes da Consellería de Política Social e Igualdade. Mire, é un piar fundamental para asegurar ao 100% que a atención que se ofrece a todas as persoas máis vulnerables desta comunidade se presta sempre con calidade, con plenas garantías, pero, por suposto, tamén con total respeto aos seus dereitos. Mire, estou falando de procedementos moi estritos que previten comprobar cada día o cumprimento da normativa vixente, pero tamén detectar cada día oportunidades de mellora. Melloras que reforcen, melloras que blinden sempre ao máximo os servizos sociais de Galicia. Por iso, o labor que desenvolven día a día os inspectores da Xunta de Galicia é totalmente imprescindible. É un labor que quero hoxe aproveitar para recoñecer, para agradecer, para defender nesta Cámara e dende esta tribuna. Un traballo que, como vostede ben sabe, é complexo, é exixente, é un traballo de grande responsabilidade, pero ademais é o garante da atención dos ámbitos máis vulnerables da nosa sociedade todos os días do ano. É un labor, señora Rodil, que nos permite seguir respondendo sempre á confianza dos usuarios, á confianza das familias, sobre todo esa confianza que teñen nos servizos sociais de Galicia. Pero o certo é que levan vostedes anos, moitos anos, tratando de poñer en cuestión un servicio público que é fundamental. Un servicio público fundamental que sustenta a calidade dos centros, das actividades, das que fan uso moitísimas persoas da nosa comunidade, pero sobre todo moitísimas persoas de todas as franxas de idade. Polo que considero, señora diputada, que é unha irresponsabilidade mayúscula tentar de desacreditar unha vez máis o servicio de inspección da Xunta de Galicia. É unha irresponsabilidade, señora Rodil, porque está xerando vostede inseguridade aos usuarios dos centros, inseguridade a todas as familias e, sobre todo, porque está poñendo vostede indirectamente en cuestión a profesionalidade de quen traballa neste servicio de inspección, pero, sobre todo, en cuestión a profesionalidade de todo o persoal que traballa nos servizos sociais de Galicia. Está vostede poñendo, señora diputada, en cuestión unha vez máis o labor da inspección da Xunta de Galicia.
Mire, pídeme vostede na súa interpelación os datos da inspección ata o ano 2023. Eu quero lembrarlle que estas cifras lle foron suministradas ao Bloque Nacionalista Galego a través da solicitude de datos en xuño. Usted ten outro turno despois. Quero lembrarlle que estas cifras lle foron suministradas ao Bloque Nacionalista Galego a través da solicitude de datos en xuño do ano 2024. Pero mire, tendo en conta todo isto, eu vou dar os datos máis actualizados, se quere vostede, que corresponden ademais co último exercicio pechado. Deste xeito, eu podo decirlle que gracias ao celo co que desempeñan a súa función todos estes funcionarios da Xunta de Galicia, no ano 2024 superamos as 2.000 visitas de inspección que derivaron na apertura de decenas de expedientes, 88 expedientes resoltos en concreto. Son menos dos que lle gustaría a vostede. Estou segura que nos últimos anos xa demostraron o pésimo e injustificado concepto que teñen dos servicios sociais de Galicia e seguro que son máis dos que lle gustaría aos centros que non fan ben o seu labor e que, por certo, son unha minoría na nosa comunidade. Mire, señora diputada, nestas inspeccións se priorizan os centros e os programas que reciben queixas e que reciben denuncias. Reciben tamén priorización todos os expedientes e todos os centros que foron sancionados anteriormente, pero ademais dos que se inspeccionan por razóns puntuais. Mire, esta relación de visitas se elabora e se valida dentro do propio equipo de inspección da Xunta de Galicia sen coñecemento e sen inxerencias externas, como é algo normal e habitual. E se o persoal da inspección da Xunta de Galicia atopa algún tipo de situación que poña en risco, por mínimo que sexa, o benestar das persoas maiores, a Xunta de Galicia procede de forma inmediata a pechar todos eses centros. E vostede o sabe moi ben, porque o fixemos con esas viviendas comunitarias de Amoeiro, de San Gabriel, de Xinzo de Limbia, que, como vostede sabe, son ambas de titularidade privada. Polo tanto, estes peches, señores diputados, son a mellor demostración de que a Xunta de Galicia vela por todos e cada un dos usuarios dos centros de maiores. Pero tamén estes peches demostran dúas cousas moi claras: que actuamos con contundencia, con profesionalidade e con rigor, e que nunca nos vai a tremer a man. Polo tanto, señora Rodil, teña vostede moi claro que a Xunta de Galicia vai a continuar actuando sempre con firmeza e dándolle sempre esa resposta inmediata que necesitan todas as persoas maiores da nosa comunidade, especialmente o imos a facer ante calquera situación que poida poñer en risco o benestar de todas as persoas usuarias dos distintos centros dos servicios sociais da nosa comunidade. E vamos a continuar actuando como ata agora, con contundencia, con inmediatez, cando sexa necesario garantir a atención de máxima calidade a todas as persoas maiores. Pero tamén, señora Rodil, pediríalle que, pola súa banda, deixasen de lanzar cada día falsidades sobre o Servicio de Inspección da Xunta de Galicia. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Rodil. Grazas, presidente. Señora García, que me decía, xa lles mandamos os datos. Eu voulles dar lectura que foi o que solicitou o Grupo Parlamentario do ENG. Número de centros inspeccionados nos últimos 5 anos en nome dos mesmos. Ano no que se levaron a cabo as inspeccións. Expedientes sancionadores incoados indicando o nome do centro e a razón pola que se motiva o expediente. Sancións impostas nasqueles casos en que corresponda. Vou dar lectura, non leva moito tempo, o que se nos remite. O Servizo de Inspección de Política Social inspeccionou perto de 6.000 servizos sociais nos últimos 5 anos. Froito desas inspeccións constatáronse un total de 476 expedientes sancionadores firmes en vía administrativa. Os incumprimentos detectados refírense maioritariamente a incumprimentos formais, deficiencias nas instalacións e aos relativos a ratios de personal. Para máis información, entra en el Google. Isto é a transparencia, isto é a información que remite o Parlamento de Galiza a respecto da situación na que se atopan as persoas que son usuarias en centros de servizos sociais en Galiza.
Isto é responder como para non traer a interpelación aquí co que está pasando, señora García. E sabe o que lle crea inseguridade a xente deste país, ás persoas usuarias, ás familiares de usuarias de residencias ou de calquera centro ou servizo social neste país? Ver como se pecha unha residencia porque hai persoas que están desatendidas, que non as lavan, que non lles dan de comer e que as teñen sin cortar o pelo e as uñas durante máis dun ano. Eso é o que xera inseguridade. E aínda dá máis inseguridade saber que un mes antes de que entrase a Inspección de Traballo en Amoeiro foron os inspectores de Política Social e vostedes continúan sin dar unha soa explicación de por que non se decretou antes o peche. Que viron? Eu volvolle facer a mesma pregunta. Levamos un mes e medio intentando que alguén, a máxima responsable en política social, explique na Cámara de todas as galegas e galegos que é o que pasaba, que din os informes e actas de inspección na visita de Amoeiro do 8 de setembro. Por que non se remite si fan todo tan ben? Si está todo estupendamente, isto é un contubernio independentista nacionalista contra todo o mundo, porque non se remiten os informes e actas de inspección para clarificar todo negro sobre branco. Eu non teño interese ningún en que lle abran expedientes sancionadores a ningunha empresa. Eu o que estou defendendo aquí o Bloque Nacionalista Galego é que se respeten os dereitos fundamentais das persoas usuarias de calquera centro público, privado ou medio pensionista neste país. Porque non estamos falando de botar piche nunha carretera. Estamos falando da garantía do dereito fundamental de persoas que en moitos casos son extremadamente vulnerables polo grau de dependencia que teñen. Que intentan ocultar? Por que se impide o acceso á información pública? Por que non se responde a respecto das actuacións que levou a cabo en Amoeiro, en Xinzo de Limia ou na DomusVi de Monforte? Aquí onte, vostede non o fixo, non sei se usará a última quenda, porque somos todos moi valentes, pero as acusacións gardámolas sempre para a última intervención, cando xa non hai capacidade para dar réplica, non? Pero onte aquí tivemos que escoitar como se acusaba o Bloque Nacionalista Galego de mentir, non? De mentir a respecto do que acontecía na DomusVi de Monforte, e eu, para non estar pasando nada, o día seguinte mandaron aos servizos de inspección. Pero é que como levamos anos traballando na defensa dos dereitos das persoas dependentes desde o Bloque Nacionalista Galego, na defensa dun modelo de residencias digno, xusto e á altura do que necesitan as galegas e os galegos, eu teño a documentación, los tres datos que manda a Consellería de Política Social cando xa había irregularidades na DomusVi de Monforte, na legislatura de 2021, eu mesma requerín información á Consellería de Política Social porque esta residencia leva acumulando denuncias de familiares, denuncias das traballadoras e irregularidades desde hai anos, unha máis a que denunciou o meu compañeiro Iago Suárez a semana pasada. E a DomusVi de Monforte no 19 tiña dúas denuncias que presentaran familiares de usuarias. No 2020, 3 denuncias presentadas tamén por familiares de usuarios. E o 2021, que é o último dato que se remitiu a esta Cámara, négannos as actas e os informes de inspección das últimas realizadas. En 2021 presentáronse 3 reclamacións por 3 familiares de persoas usuarias que denunciaban as condicións nas que se atopaban o persoal traballador e as súas familias. Iniciouse mesmo un expediente sancionador por incumprimentos que non dan conta de cales foron. O Bloque Nacionalista Galego non minte, fai o seu traballo, que é velar pola garantía dos dereitos fundamentais das persoas usuarias na DomusVi de Monforte ou en calquera centro de servizos sociais público ou privado que existe neste país. Eu volvo facerlles a mesma pregunta. Por que protexen, por que parapetan os incumprimentos reiterados por parte de grupos empresariais que convertiron as condicións de vida das persoas dependentes e maiores do noso país nun lucrativo nicho de negocio? E eu a última cuestión, porque eu non lle penso permitir que diga que desacreditamos o labor dos servizos de inspección. Non lle penso permitir, e menos de quen, cando os inspectores de política social denunciaron que se preavisaba aos centros residenciais de que iban ser inspeccionados, en vez de perseguir a quen filtraba esa información que é confidencial, vostedes abriron un expediente sancionador contra quen denunciaba. Eso sí que desacredita os servizos de inspección, señora García. Gracias. Peche da interpelación, conselleira de Política Social e Igualdade.
Gracias, presidente. Señora Rodil, eu insisto, o servicio de inspección é imprescindible, recoñezo, para o funcionamento de todos os servicios sociais de Galicia. Pero, ademais, o Servicio de Inspección da Xunta de Galicia é o garante, a través da vixiancia do cumprimento da normativa, de que os servicios en áreas como a infancia ou as persoas maiores se presten sempre dun xeito seguro, pero, sobre todo, atendendo correctamente ás necesidades de todas as persoas usuarias. E así é percibido pola sociedade galega, que debe ter sempre esa tranquilidade de que os servicios tan esenciais sexan prestados sempre con todas as garantías. Por iso hoxe, nesta Cámara, quero volver a defender o máximo rigor co que actúan os técnicos da Inspección da Xunta de Galicia. Un labor que é imprescindible e que no ano 2024 permitiu realizar máis de 2.000 visitas de inspección, como así se lle comunicou a vostede, señora Rodil, pero que, ademais, dende o período 2019-2024, suma máis de 9.000 visitas de inspección e 430 expedientes resoltos. Señora Rodil, estamos fartos. Estamos fartos de que o Bloque Nacionalista Galego queira ser xuiz e queira ser parte en todas as cuestións da nosa comunidade. Mire, vostedes son xuíces. Son xuíces xa que queren condenar antes de que haxa probas e antes de que se actúe ante a propia xustiza. Vostedes tamén son, dentro do Bloque Nacionalista Galego, tamén son inspectores. Agora, e vostedes non respetan o traballo dos técnicos da Xunta de Galicia. Vostedes non respetan o traballo dos funcionarios e do Corpo de Inspección da Consellería de Política Social, señora Rodil. Vostedes son xuíces, vostedes son inspectores, vostedes tamén son médicos. Sí, son médicos, porque a semana pasada un deputado do Bloque Nacionalista Galego, licenciado en xornalismo, se non me equivoco, declarou pola súa conta un brote de sarna na residencia de Monforte. Vostedes tamén son xuíces, inspectores, médicos e tamén son nutricionistas. Vostedes poñen en dúbida os menús equilibrados que se dan nesa residencia. Mire, eu teño aquí todos os menús que se dan nesa residencia de Monforte, por si a vostedes lles interesa e por si vostedes os queren ver. Vostedes alentan a desinformación, alentan o medo, dicíndolle a moitas familias, alentan a desinformación e alentan o medo, dicíndolle a moitas familias que as súas persoas maiores que viven nesa residencia comen natillas con patatas. Tivo que saír a propia dirección do centro de Monforte a desmentir todas e cada unha das palabras do deputado do Bloque Nacionalista Galego, porque non hai nin brote, nin hai sarna, nin hai falta de inspección, nin hai comidas extrañas, señora diputada. Pero non soamente saiu a dirección do centro, tamén tiveron que saír as propias traballadoras da residencia lamentando que o Bloque Nacionalista Galego puxera en dúbida unha vez máis a súa profesionalidade e a súa calidade humana. Polo tanto, señora Rodil, déixelle a xente facer por unha vez o seu traballo, déixelle aos inspectores exercer a súa labor, déixelle aos médicos determinar se hai brotes de algo ou non os hai, e déixelle aos nutricionistas velar polo que comen as persoas maiores dos distintos centros residenciais da nosa comunidade. Deixe de xerar medo. Deixen de xerar medo, deixen de xerar intranquilidade, pero, sobre todo, nunca xoguen dende o Bloque Nacionalista Galego coa tranquilidade das familias e, sobre todo, das persoas usuarias, porque, miren, non todo vale, señora diputada. Dende a Consellería de Política Social e Igualdade, sen dúbida algunha, vamos a continuar velando sempre polo benestar das persoas maiores, pero, sobre todo, vamos a continuar velando sempre por mellorar os servicios sociais de Galicia. Deixenlle traballar ao servicio de inspección, pero, sobre todo, denlle dunha vez por todas tranquilidade a todas as familias e a todas as persoas maiores da nosa comunidade. Non continúen xerando medo entre as familias e os maiores. Máis nada, moitas gracias. Gracias.
Interpelación de doña María Elena Espinosa do Grupo Parlamentario Socialista sobre as estrategias previstas por o Goberno galego para reducir as listaxes da Garda Sanitaria, especialmente en consultas, cirurxía e probas diagnósticas. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Espinosa. Bos días, presidente, bos días a todas e a todas, bos días, conselleiro. Eu estou convencida do que está a pensar vostede, que aquí estamos de novo co tema das listas de espera. Se aínda me preguntaron no último pleno, seguro que está pensando eso, pois xa lle respondo. Queremos darlle, señor conselleiro, outra oportunidade para ver se responde ao menos con unha medida para rebaixar as listas de espera, porque no pasado pleno non nos deu nin a primeira, limitouse a dar un batiburrillo de datos. E máis, tamén vou seguir pensando o que vostede pensa, porque seguro que está no seu interior pensando que non podían interpelarme, póñome na súa pel, en peor momento porque parece que non nos decatamos das últimas publicacións dos datos do Ministerio de Sanidade. E nos decatamos, pero tamén llos vou a explicar. E o motivo real de traer hoxe esta iniciativa, ademais do que lle dixen, é porque Galicia afróntase a un dos retos máis importantes en materia de sanidade que afectan o sostenimento do sistema, pero tamén o colapso que se atopa a asistencia sanitaria. Repítolle que lle dixemos moitas veces que para nós os principales problemas son a atención primaria, a reducción de listas de espera e a saúde mental. Teremos ocasión outros días de falar de todos estes temas que ao final son elos da mesma cadea, pero hoxe queremos centrarnos nas listas de espera de consultas especializadas, de cirurxías e probas diagnósticas. Vostede, o pasado pleno, dixo que progresan e melloran. Si, progresan negativamente e melloran en cantidade, aumentando o número de persoas que esperan. E que son transparentes, lle vou a dar varios exemplos para que vexa que non o son. Pero dixo tamén que queríamos o fin do mundo da sanidade pública galega, pero se olvida que un pai ou unha nai quere moito a un fillo ou unha filla. E a Lei Xeral de Sanidade é filla dun socialista, de Ernest Lluch. Pero se a Xunta non cambia, será o partido do PP que leve a sanidade pública máis alá do fin do mundo, usando as mesmas súas palabras. Porque estamos a falar de máis de 360.000 persoas, según o propio Sergas, que a 30 de xuño deste ano estaban a esperar de ser atendidos. E quero chamar a atención da dimensión do que estamos a falar. É máis dun 13% da poboación galega, pero voullo facer, señor conselleiro, máis visible. As persoas que esperan son máis que toda a población das cidades de Lugo, Ourense, Pontevedra e Ferrol xuntas. A ver se así se dá conta do que estamos falando. Elévolle a que pensa cal sería a súa redacción se de súpeto todas esas persoas plántanse diante de vostede físicamente e lle exixen unha resposta. Se cadra, ves amedrentado ou mesmo aterrorizado. Pois creo que o que debe pensar para exercer ben a súa responsabilidade política é que non fai falta que teña as persoas diante, senón que pense no malestar que poden ter, na angustia que se lle xenera a enfermedade, a falta de diagnóstico, a inseguridade deles, pero tamén dos seus familiares e a cronificación posible da enfermedade. É consciente desta realidade? E desde o Grupo Socialista exiximos respostas serias, non nos veña con demagoxias, con alarmas, con lameiras, porque se quere usa os datos que aparecen na memoria da valedora. É sanidade e política social as reclamacións que acaparan a maior parte das reclamacións da Xunta e, en concreto, as que se refiren ás listas de espera en sanidade. E a valedora concreta que son tanto en intervencións cirúrxicas como en consultas
para a relación de probas e cita servicios como rehabilitación, oftalmoloxía, traumatoloxía, tomografía axial, resonancias, oncoloxía de Santiago, etc., etc., ademais de outras derivacións de que tamén fala dos Sergas a centros concertados. Son tamén, polo tanto, demagogos e alarmistas os que acuden á valedora? Ou é demagogo que a valedora indique a Consellería que os tempos teñen que ser razonables e que se avance na precura de fórmulas e avánzalles máis, lle di que permitan asignar un tempo máximo de espera a aqueles enfermos que rexeiten a opción de operarse en un centro concertado. Yo di a valedora, non yo di o Partido Socialista. E son necesarias solucións a curto, medio e longo prazo para garantir unha atención de calidade e sostible da rede pública. É vostede, señor conselleiro, quen tenas que pôr encima da mesa, porque son vostedes quen están gobernando. E non nos valen declaracións grandilocuentes como que Galicia ten un dos millores sistemas de saúde do mundo, que o temos, gracias aos profesionales. Pero dóenos moito tamén, como Grupo Socialista, dóenos moito as súas declaracións cando di, entre comillo, hai médicos que non queren ver a pacientes, pecho comillas, onde parece generalizar esta situación. Sinceramente, parécenos unha falta de respeto aos profesionales e inaceptable por quen ostenta unha responsabilidade pública como a súa. E como califica vostede que non se cumplan as promesas do presidente da Xunta de Galicia cando propuxo a principios do ano 23 que iba a reducir as listas de espera a cifras prepandemia? 54 días de media para unha operación e 41 días de media para unha consulta especializada de hospital. Pasaron máis de 2 anos daquela promesa de Rueda. Estamos con 17 días máis de espera en ambos casos. E non fai falta pensar para que a lóxica cúmprase a máis tempo, máis pacientes esperando. Pediu disculpas ao señor Rueda? Non. Son promesas incumplidas, como outras tantas, pero o ámbito sanitario parécenos moi grave. O que fixeron foi cambiar o discurso sin explicación algunha. Pasaron a falar de que o importante era atender en función das prioridades e que as demoras non afectaran os resultados en saúde. Pois tampouco cumpriron. As prioridades aumentaron. E agora, sí, non diga que non, porque entonces os datos que publican son falsos. Ainda encima xa os publican mal. Pero mire, ahora voulle falar de transparencia. Sabe que as listas non son reales, que ocultan información. Non lle dé a cabeza que, mire, autorizada por unha paciente. Cita solicitada polo médico de atención primaria no mes de maio. Ata o 12 deste mes non apareceu nas listas de espera. Cando lle dan a cita presencial? Non sei se pode ler, señor conselleiro, 13 de outubro do ano 26. Esta é unha realidade de fai uns días real que se ve perfectamente que é unha captura de pantalla do servicio informático dos Sergas. Pero vou aos listaxes dos Sergas para ver esta especialidade e me dá para este centro concreto hospitalario 39,9 días. Pero se queren me vou a media da área, vou a ser boa e me poño en 50,6 días. Pero voulle decir como engañan e minten. Esta persona tardou 6 meses en aparecer nunha lista de espera, frente aos 50 días que di que ten que ser atendida. Entre o que ten que esperar máis o que esperou, estamos falando de 11 meses máis 6 que dan 17 frente a 50 días. Esa é a realidade. Pero mire, a xente se cansa e acude aos medios de comunicación. E aquí lle traigo unha noticia tamén reciente, é do día 12 deste mes, unha paciente que denuncia máis de 600 días á espera para unha cirurxía. Esta é a realidade do día a día e non son feitos illados. Por eso
eu lle pido que non fale dos datos do Ministerio, porque os datos que vostedes envían son falsos e os trampean. Polo tanto, o Ministerio o único que fai é publicar os datos que lle van. Isto saben os pacientes, o saben os profesionales e o sabe o Sergas. E se me di que non, que me está dicindo que non ca cabeza, doulle unha explicación, que o mellor é a verdade, o mellor equivocáronse o por a coma. E o mellor, en vez de ser 69,3 días, son 693 días. Por eso, en todos os sitios se equivocan, ponto mal a coma e así empezamos a cadrar as cousas. Por lo tanto, necesitamos transparencia, porque sin transparencia é imposible facer comparación con outras comunidades autónomas. Outro día, vostedes deslizouselle nunhas declaracións unha palabra ou unha frase que decía, falaba de rectificar o buzón dos pacientes. Me pode falar hoxe que quería decir con esa frase? Hoxe vai a ter máis tempo de responder o que outro día non pudo porque as preguntas son máis cortas. Vostedes gobernan, e insisto, e teñen as responsabilidades. E o están vendo, están levando a xente a folga. Eu solamente quero terminar lembrándolle que, inda que falamos de atención especializada, que espero que hoxe me responda ao menos con media medida que vai a pôr en marcha, non se olvide nunca que o atasco moitas veces arranca na atención primaria, que é a porta de entrada á nosa sanidade. Gracias. Remato, presidente. Polo tanto, espero a súa resposta, porque os galegos e as galegas esperan que lla dé. Gracias. Resposta do conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Grazas, presidente. Boas tardes, señorías. Unha vez máis, señor Espinosa, teño que agradecerlles que teñan incluído no orden día do Pleno esta interpelación en relación ás listas de espera. E iso que teño que recoñecer que vivo en un permanente déjà vu parlamentario sanitario en relación a este tema das listas de espera, ¿no? Pero bueno, agradezco porque así poderei destacar a boa posición que ocupa Galicia en relación con outras comunidades autónomas. E máis, cando o Ministerio de Sanidade, que presume de transparencia, curiosamente publicou as listas de espera un venres pola tarde sin darlle ningún tipo de difusión, nun intento burdo de ocultación. E quizás non lle deron difusión porque os datos mostran unha boa xestión do goberno galego e unha mala xestión dos gobernos socialistas. A vostede poderá parecerlle isto unanimidade, pero o certo é que para nós é importante que os galegos coñezan os datos, porque Galicia non só se mantén en boa posición, senón que a mellora, porque se sitúa como a segunda comunidade con mellores tempos de espera para unha primeira consulta co especialista. E isto é así. Vale. E así o recoñece o Goberno de España. En canto ás operacións cirúrxicas, o tempo medio de espera para unha cirurxía reducirse en Galicia en 2 días, con datos a 30 de xuño. A priori, pode que a vostede lle parezca pouco, pero hai que poñelo en perspectiva e ver a media do Sistema Nacional de Saúde, que é de 118 días. Por lo tanto, señoría, os galegos e as galegas esperan case 50 días menos para acceder a unha cirurxía que a media dos cidadáns españois. Aquí se espera menos que no conxunto de España, pois Galicia é a cuarta comunidade con menores tempos de espera cirúrxica. En Galicia, só o 4,2% dos pacientes teñen que agardar máis de 6 meses, mentras que no conxunto de España rolda o 20%, 4,2% versus 20%. E mentras isto sucede en Galicia, sabe cales son as dúas comunidades con máis pacientes esperando máis de 6 meses por unha cirurxía? Cataluña e Castela Mancha, curiosamente gobernadas por vostedes. En canto aos datos en consultas, melloramos posicións. No último ano reducimos en 15 días a espera para unha consulta co especialista. Quere que lle diga o que acontece no conxunto de España? En España a espera aumentou.
dos 94 días aos 96 días. E tamén en Cataluña aumentou de 98 a 112 días en espera en consultas. Todo un éxito de xestión. Mire, non vou facer máis leña deste tema, pero é preciso que lle quede claro que o seu partido non pode vir aquí a leccionarnos de como facer as cousas cando está claro que onde gobernan non saben xestionar. En Galicia non só melloramos os tempos de espera, como lle dixen antes, sino que tamén podemos presumir de aumentar nun 1,5% o número total de intervencións cirúrxicas. No primeiro semestre do ano 2024 realizamos 108.079 intervencións. En este caso, en este ano, case cadamos as 110.000. Igual é que vostede prefire que teñamos en conta os resultados das 4 comunidades socialistas. Igual para vostedes, o modelo co que deberíamos gestionar a sanidade galega é o das comunidades socialistas. Mire, desde que comezou a gobernar o señor Illa en agosto do ano pasado en Cataluña, aumentou de 137 a 148 días a lista de espera cirúrxica, co 30,3% dos pacientes cataláns que agardan máis de 6 meses fronte ao porcentaxe do 4,2% no caso dos galegos. 4,2% versus 30,3%. Isto quere dicir que melloramos dobremente cunha xestión que nos permite facer máis intervencións con menos espera. E se prefire, falamos das distintas áreas sanitarias, porque, señoría, ningunha área sanitaria ten máis de 85 días de espera, polo que todas están, cando menos, un mes por debaixo da media do Sistema Nacional de Saúde. Isto é todo un éxito en xestión, en equidade e en equilibrio territorial. Nos casos máis graves, para as intervencións cirúrxicas de prioridade 1, a espera redúcese ata os 17,7 días. Isto significa 12,3 días por debaixo dos 30 días de espera marcados pola lei. Estamos comprometidos tamén coa innovación cirúrxica e intervencións punteiras, para as cales contamos con quirófanos robotizados. Durante o primeiro semestre deste ano superamos as 2.000 intervencións deste tipo. Isto supón un aumento de un 8% con respecto ao mesmo período do ano anterior. En canto a consultas, non só melloramos en 15 días o tempo de espera, sino que aumentamos en máis de 50.000 as consultas externas realizadas en comparación co mesmo período do ano anterior. Aumentaron exactamente en 51.560 ata chegar a máis de 2,6 millóns de consultas. Isto provocou unha reducción do 12% nos pacientes en espera para unha primeira consulta. Ademais, todas as áreas sanitarias están por debaixo dos 70 días de espera para unha primeira consulta, fronte aos 96 días de media do Sistema Nacional de Saúde. Tamén é destacable que, mentres que en Galicia só o 36% dos pacientes alcanzan os 60 días de espera, no territorio nacional esta espera é a maioritaria, con máis do 61% dos pacientes que esperan máis de 2 meses por unha consulta. 36% versus 61%. En Galicia tamén contamos con vías rápidas por sospeita de patoloxía oncolóxica, exactamente 9 vías rápidas. Con respecto ao ano anterior, aumentaron nun 7,5% as consultas deste tipo e foron xa máis de 13.500 as realizadas, das cales máis de 3.000 foron pacientes con cancro de mama. O tempo medio de espera para estas consultas foi tan só 6,6 días, a metade do compromiso establecido polos Sergas de 15 días. E tamén contamos coa Lei de Garantías de Tempos Máximos. No primeiro semestre deste ano supuso esta medida 31.200 actos asistenciais, 1.167 máis que no primeiro semestre do ano anterior. Desagregado, no marco de decreto de garantías de tempos máximos, realizáronse 11.915 probas diagnósticas, 12.962 consultas e 6.323 intervencións cirúrxicas. Para que non volva como mantra do privatización, só o 0,11% dos máis de 360.000 pacientes beneficiados polas garantías de espera desde o ano 2018 ata o 30 de xuño deste ano foron derivados a outro centro. Neste primeiro semestre, ningún paciente foi derivado. E se prefire, falamos das probas diagnósticas. Os datos de actividade do primeiro semestre tamén reflicten un incremento de 2,8% das probas diagnósticas, en especial das de gran relevancia asistencial, como son os TACs, as ecografías e as endoscopias, sumando preto de 2 millóns. E o tempo medio de espera para as primeiras probas diagnósticas ou terapéuticas hospitalarias era de 83,7 días, moi similar ao do primeiro semestre do ano anterior.
Señora Espinosa, con todo este acúmulo de datos non pretendía aburrila nin adormecela, sino que pretendía abrirlle os ollos á realidade galega. Vostede poderá citar algún caso particular, é excepcional. Por certo, non é elegante venir con un caso particular. Non é. Non é. Eu podo venir con miles de casos tamén particulares. Non, porque a manía esa que tende traer casos dun paciente, bueno, en calquer caso, os datos que damos son os datos de actividade e de tempos medios oficiais, os que publica a Xunta primeiro e despois o Ministerio. En relación, me pregunta, que medidas? Pois a que estamos a facer, xestión clínica. A xestión clínica que fan todas as áreas sanitarias, en busca de garantir a mellor calidad asistencial a todos os pacientes galegos. En referencia á frase de que os médicos non queren facer guardia, es que se ha colado unha pequena palabra, que é os futuros médicos, algúns dos futuros médicos non queren facer guardias. Esta frase foi dita en un entorno de reflexión no Colexio de Médicos de Pontevedra en como ese mecanismo como que acceden a día de hoxe os alumnos da Facultade de Medicina. En relación a referencia a casos individuales, o que teño que decirle es que non pode venir aquí sempre con un caso. Incluso a veces non ten sentido. E de momento nada máis e moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Espinosa. Mire, señor conselleiro, en Galicia hai un refrán que di que non hai peor xordo que non quero oír. E direille 1000 veces porque é importante repetilo, que o cómputo das listas de espera é unha enorme falacia. E non me fala aquí de elegancia, se trata de realidade, porque de unha realidade, por certo, da que vostede, sendo responsable político, está totalmente ausente desa realidade, o que me preocupa moitísimo máis. Porque o propio Ministerio, se a que vai a reunións vostede, di que fai falta cambiar o proceso que hai de cómputo porque non hai homoxeneidade dos datos que remiten as comunidades autónomas. Polo tanto, que non existen indicadores nacionales e públicos para comparalos. É o que di o Ministerio. Pero, mire, eu vou ir máis alá. O mellor, as comunidades que vostede citou dan os datos reales e que vostedes engañan e minten, pois, lóxicamente, están moito mellor. Tamén poden decir que non hai nadie nunha lista de espera. Si vamos por eso, é así. Pero vou ir máis alá. Mire, volveu a repetir datos, máis datos, máis datos, máis datos. Que significa eso? Que non teñen ningunha solución para as 360.000 persoas que están nunha lista de espera. Esa é a conclusión que hoxe nos levamos nos daqui. Porque, ademais, eu vou a preguntar de outra forma, xa que me deu tantos datos para que mo diga na súa segunda intervención. Cantos están máis a esperar que aínda non teñen unha cita marcada? Díganmo, porque eu falo solamente dos que están, cantos máis existen. Quizá non o sabe. E como non o sabe, ese é o motivo polo que non pode pôr ningunha medida encima da mesa. Ningunha, nin media. E si cadra, porque non o queren saber, porque a bola é tan grande e o problema é tan grande e a dimensión é inmensa e non queren afrontar nin conocer a realidade. Pero, se non conocen esa realidade, imposible que podan dar resposta. Pero non sei se son conscientes de que as listas de espera é unha das cousas máis frustrantes para un usuario do servicio público, porque a xente non entende que teñen que esperar tanto. E non me veña a decir, por favor, que son casos illados. A última vez lle retei a que salira fora e que lle explicaba aí afora. O mellor para que non lle caera a cara de vergonza ao chan.
pero que a min me chaman diariamente personas e a xente que acude a un medio de comunicación e que pon a súa cara contando a enfermedad que teñen, non o fai por gusto, o fai por desesperación, porque levan máis de 600 días esperando. E iso non o len, non se enteran. De verdad que eu non entendo como, ademais, si tantas estadísticas lee e tantas estadísticas trae aquí, por que tampouco non di que os galegos somos os segundos de España que máis nos queixamos das listas de espera? Eso trasluce unha realidade e non o que usted contou aquí, porque son esas estadísticas sí que son obxectivas. Pero mire, antes tampouco existían as listas de espera en atención primaria e agora as teñen desde que goberna o Partido Popular. Listas de espera non somente en atención especializada, senón en atención primaria. Pero dá igual do que falemos. O seu goberno, o goberno do Partido Popular, está sempre moito máis preocupado en montar unha rifa permanente co goberno de España que en procurar solucións. Para que lle serviu, por exemplo, o numerito que montaron cos cribados do cancro de mama? Para que lle valeu o numerito? Eu lle digo que, por favor, si rectificaron ou recuaron, como decimos no noso país, cos cribados, que o fagan da mesma forma co que está sucedendo en atención primaria e espero que recapaciten co que lle está pasando cas listas de espera. Porque non me dá tempo agora a entrar en máis detalle, pero seguramente, se non fan algo, vanse lamentar dentro de moi pouco. E agora que tamén estamos na época de orzamentos, tamén deberían recapacitar que o que puxeron encima da mesa non vale tampouco para solucionar as listas de espera, porque non teñen capacidade transformadora, nin teñen capacidade de axudar a eses profesionales que realmente son os que fan que teñamos unha boa calidade. Pero como vostede hoxe non dixo nada, de nada, e se limitou a dar datos que eu tamén sei ler. Afortunadamente, nos sacamos a nosa conclusión. As listas de espera para o Goberno de Galicia, para a Xunta, para o Partido Popular, son a privatización da sanidade. Por iso gastan millóns e millóns derivando a sanidade pública. E por iso, a día de hoxe, as listas de espera xa están tamén saturando a privada. Por iso, non fan caso nin as recomendacións de Amnistía Internacional que lle pedía máis recursos humanos, non sople, traballe e busque solucións e non sople. Gracias. Lle pedía máis recursos humanos e materiales no ámbito da sanidade. Eu lle pido, por o ben de ese número que non sabemos de persoas que están esperando que as atendan, que busquen unha solución xa ou se arrepentirán sempre. Gracias. Peche da interpelación, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Señora Espinosa, non teño ninguna dúbida de que sabe ler, pero a veces parece que non. A veces parece que non. E logo, vostedes son os reis do circo político dos temas sensibles, non? Realmente vale a pena todo isto número por unha presa de votos, non? Tendo isto en conta, non sorprende ver a ministra de Sanidade facendo, como acaba de comentar, unha proposta de cambio no regulamento do cómputo das listas de espera das comunidades autónomas. Para vostedes, isto é moi sinxelo. Se os datos non me dan a razón, cambiemos a maneira de recadar esos datos
para ver se dese xeito podemos justificar o noso discurso. É unha verdadeira obsesión. Están a facer de maneira oportunista cos datos do cribado do cancro de mama cando é o seu goberno o que non ten os trámites preparados para poder enviar eses datos de maneira homologada e homoxénea entre todas as comunidades autónomas. Parece que ao goberno de España lle molesta que as comunidades que mellor xestionan os recursos públicos sexan do Partido Popular. Véase Galicia, véase Madrid. Vostedes teñen as súas teimas e unha delas son as listas de espera non estruturais. Pero cando din o que din a este respecto, saben que están distorsionando e terxiversando a realidade. Coido que xa lhe expliquei moitas veces. A súa perseverancia é infinita, a miña paciencia tamén. Non teño problema de volver a repetillo. Mire, as comunidades autónomas temos a obriga de facilitar os datos de listas de espera conforme a normativa básica fixada no Real Decreto 605 de 2003 do 23 de maio, que establece medidas para garantir un tratamento homoxéneo da información sobre listas de espera no conxunto do Sistema Nacional de Saúde. Ademais, o Servicio Galego de Saúde aplica tamén o disposto nas órdenes do 19 de maio de 2003 e do 13 de xuño de 2004 que regulan o sistema de información e control da demanda de actividade programada. Estas normas datan do ano 2004. Vostedes tiveron a oportunidade de modificalas cando gobernaron, non o fixeron. Tamén o Real Decreto, como as ordes autonómicas, determinan o funcionamento do rexistro de pacientes en espera e a clasificación dos mesmos. Espera estructural. Unha vez máis, refírese a que depende da propia organización dos recursos dispoñibles, sendo, polo tanto, un indicador clave de capacidade asistencial do sistema. A espera non estrutural, pola contra, non é atribuíble á organización, senón a causas alleas, véase situacións médicas que impiden intervir ao paciente ou decisións voluntarias de pospoñer a operación en caso dunha cirurxía. En canto á difusión pública dos datos, o Servicio Galego de Saúde cumpre coas directrices marcadas polo Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde, que determina os criterios e contidos da información xeral sobre os tempos de espera dos pacientes. E máis, publicamos esses datos antes e máis detallados do que nos obriga o Real Decreto. Vostede parece que queren cambiar o método do cómputo de datos. Con que fin? Porque se cambiamos os criterios non poderemos contrastar ni comparar o que pasou ao longo dos anos ni entre todas as comunidades autónomas. Como saberíamos que a xestión catalá é peor con o goberno de Salvadorilla se cambiamos o método na mitad do camiño? Como poderíamos saber, como se sabemos, que as dúas comunidades con máis pacientes esperando máis de 6 meses para unha cirurxía son de Cataluña e de Castilla-La Mancha? Como saberíamos que Cataluña e Navarra están entre as comunidades con máis tempo de agarda para consultas? Non poderíamos sabelo, e iso é o que vostedes pretenden. Reitérolle, sei que lle molestan os datos. Aí van unha vez máis. Galicia é a cuarta comunidade con mellores tempos de espera media cirúrxica. Galicia tamén se sitúa como a segunda comunidade con mellores tempos de espera para unha primeira consulta. E Galicia mantense como a segunda comunidade con menos porcentaxe de citas con máis de 60 días de espera por unha consulta. Señora Espinosa, coido que todos deberíamos estar orgullosos da nosa sanidade pública, vostede, hai que reconocerlo, así o ha dito hoxe aquí, e do que logran cada día os nosos profesionais, facer cada vez máis actividade e reducir os tempos de espera. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Interpelación de doña Iria Carreira do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación actual en que se atopa a atención primaria da sanidade pública galega. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Iria Carreira. Moi bo día, conselleiro. Grazas, presidente. Señor conselleiro, temos un problema neste país. Temos un problema na sanidade pública e, sobre todo, temos un problema na atención primaria. E ese problema é o Partido Popular. Non sei se sabe,
que diferentes estudos científicos, non opinións, demostraron, por exemplo, que ter a mesma médica de familia durante 15 anos diminúe un 30% o uso de servizos de urxencias, un 28% as hospitalizacións e un 25% a mortalidade. Non sei se consultou os estudos científicos que din que a atención primaria é a medida máis eficiente en termos económicos para mellorar a esperanza de vida. Hai literatura científica a esgalla e non opinións para coñecer a importancia da atención primaria tanto en termos economicistas, en termos de saúde pública, nos termos da mellora da esperanza de vida e etc. Tendo en conta esta cuestión que fixo o Partido Popular durante todo este tempo, porque traballar para fortalecer a atención primaria non. Eu pensei que a vostede e ao grupo que sustenta o seu goberno non lle gustan as iniciativas que desde o BNG traemos a este Parlamento. Así o demostran votando en contra cada vez que teñen a ocasión de demostralo de calquera proposta ou de calquera solución que nos propoñemos. Vostede leva algo máis dun ano sendo conselleiro de Sanidade, sendo máximo responsable dun ámbito no que as competencias son precisamente da Xunta de Galiza. Ben sei que hai cuestións que lle viñeron dadas, que non son responsabilidade súa, forman parte desa herdanza recibida que vostede a priori acepta. Pero certo que vostede sí que ten responsabilidade sobre a situación que temos a día de hoxe. Vostede, señor conselleiro, tivo ocasión durante este ano e pico que leva precisamente no cargo de falar coas traballadoras do Sergas? Tivo un intre para interesarse pola situación da atención primaria? Tivo un momento para ir a un centro de saúde calquera e falar coas médicas de familia que están traballando nese centro de saúde? Eu non sei, pero non si. Tráolle varias opinións de médicas de familia que hoxe precisamente desta hora están pasando consulta. A situación é insostible. Estamos manexando axendas de 40 ou 50 pacientes todos os días. É insostible. Unha situación que en teoría era temporal pasou a ser a nova normalidade despois da pandemia. Estamos agotados, sentímonos vilipendiados e humillados, porque ademais temos poucas competencias e acabamos sempre supeditados ao hospital. Somos o único acceso da xente ao sistema sanitario porque o hospital está colapsado e ademais é inaccesible. É unha falacia de que non hai médicos, non hai suficientes, pero isto é algo que se sabía desde hai 20 anos e podíase calcular e prever pola idade biolóxica das profesionais. Pero das promocións que van saindo, a xente non queda en primaria, porque gañas máis e tes mellores condicións noutros lugares. É normal que a xente marcha a privada, ás urxencias ou a outros países directamente. Traballar agora mesmo en atención primaria supón unha situación de ansiedade e de impotencia na que a sobrecarga asistencial, a organización do traballo e a dirección te leva a non poder facer a medicina que che gustaría facer. Temos un sistema que respalda máis atender a un determinado número de persoas, independentemente da calidade coa que se faga, que aqueles profesionais que velan por facer ben o seu traballo e por garantir unha atención primaria de calidade. O seu obxectivo está cumprido. Conseguiron que xente que temos vocación por esta especialidade, que non é menos que outras especialidades hospitalarias, teñamos claro que non imos traballar aquí e que imos buscar calquera outra alternativa porque nos sentimos maltratados. Tanto intentar fidelizar as médicas máis maiores esqueceronse de que as máis novas somos as que deberíamos estar aquí sostendo o sistema durante os próximos 20 anos. Estamos marchando. Ímonos porque tal e como está a situación agora mesmo non podemos ver as nosas pacientes coa calidade que merecen. Para facer o traballo mal, hai xente que non nos imos prestar a isto. Eu non me vou prestar a facer mal o meu traballo por culpa da súa mala planificación e da mala organización, co cal prefiro largarme. Esta última é unha médica que está inscrita para facer o exame MIR en xaneiro porque deixa a atención primaria, deixa a medicina de familia para facer outra especialidade médica. E vostede pode vir aquí agora a acusarme de ser pouco elegante ou de dicir que isto son casos puntuais como sempre. Porque vostedes prefiren negar a realidade, prefiren dicir que buscamos unha agulla nun palleiro sin darse conta que os seus palleiros xa non teñen pallas porque están cheos de agullas. Porque que a situación é insostible, algo que xa llo dixo todo o mundo. Desde o BNG levamos tempo denunciando, pero é que tamén llo están dicindo as forzas sindicais, están llo dicindo as asociacións de pacientes, está llo dicindo o propio Consello Galego de Colexios Médicos, ese que agrupa os 4 colexios provinciais. As 3 sociedades científicas da medicina de familia, SEMG, Semergen e AGANFEC, posicionáronse abertamente en contra do seu plan.
Vostede leu o comunicado que sacaron as sociedades científicas, ese que leva por título a folga xustificada. A creación de novas categorías profesionais, como a de facultativo especialista en atención primaria, atenta contra a equidade organizativa, dificulta o traballo en equipo nos centros de saúde, aumenta previsiblemente as ausencias e erosiona a longitudinalidade, un dos valores nucleares da atención primaria. Por estas razóns, as sociedades científicas de atención primaria estamos en contra da creación dunha nova categoría profesional e solicitamos que sexa retirada esta proposta de xeito oficial. Señor conselleiro, cantas veces nos recriminou o BNG estar en contra desta medida? Porque non foi nin unha nin dúas. Mire, e agora que se posicionan as sociedades científicas directamente en contra dela, que opina? Que lle parece? Parecelle unha boa idea? Porque voulle dar a miña opinión persoal. A creación da categoría de facultativo especialista en atención primaria non hai por onde collela. Empezando polo nome. Facultativo especialista en atención primaria. Señor conselleiro, na atención primaria xa estaban traballando facultativos especialistas. Desde os anos 90 que se creou a especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria, nos centros de saúde quen atenden son médicas especialistas en Medicina Familiar e Comunitaria. En segundo lugar, facultativo especialista en atención primaria. Acaso vostede, que é médico facultativo especialista en atención hospitalaria? A especialidade non é a atención primaria, é Medicina Familiar e Comunitaria, non se confunda. E continúo. Non hai por onde collela porque é un retroceso a todos os niveis. Mentres que socialmente se está a debater a reducción das xornadas laborais, vostedes o que fan é incrementalas, sen incrementar os salarios, por certo. Cando se deberían mellorar as condicións laborais, vostedes o que fan é empeoralas e introducir a obrigatoriedade de realizar gardas. Claro, despois a xente non quere facer gardas, por que será? É un retroceso para as profesionais, pero que ademais é un retroceso para as pacientes. Pacientes que van ir aos centros de saúde e que quen as vai recibir son médicas que están esgotadas, que están cansas. E, ademais, vostedes sistematizan a intersustitución como método para garantir esa libranza de gardas. É dicir, sistematizan a rotación de profesionais e botan por terra calquera intención de que a atención ás pacientes sexa longitudinal, que, como lle lin no comunicado, é o eixo fundamental da atención primaria. Pero continúo con este comunicado. Pola súa parte, a contratación de médicos en a especialidade obtida vía MIR resulta indefendible. As sociedades científicas coincidimos en que esta é unha liña vermella que non se pode traspasar baixo ningún concepto. Ningunha sociedade científica de ningunha especialidade pode aceptar un ataque semellante á calidade asistencial nin ás nefastas consecuencias que isto supón para a saúde da cidadanía. Señor conselleiro, vostede que foi xefe de servizo, vostede tería no seu equipo traballando, atendendo a pacientes oncolóxicas, a profesionais que non tiveran a especialidade de oncoloxía médica ou radioterápica. Entón, o que non vale para a oncoloxía, vale para a atención primaria? Vale. Entón, por que o propoñen? Porque que a día de hoxe temos traballando na sanidade pública galega médicas sen ter a especialidade en Medicina Familiar e Comunitaria é un feito. Así que remato, señor conselleiro, e remato recoñecéndolle o mérito. Conseguir a unanimidade non é fácil. Conseguir que todo o mundo estea en contra das medidas que propón para a atención primaria é todo un mérito. Señor conselleiro, que vai facer? Que medidas vai tomar para que a atención primaria volva a ser o verdadeiro motor do sistema sanitario? Pensa seguir rectificando ou pensa seguir costa abaixo pola costa abaixo, sen freos, a todo desenlace final? Agardo a súa resposta con verdadeira curiosidade. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Grazas, presidente. Bo días. Señora Carreira, por suposto que he visitado moitísimos centros de saúde e he falado con moita xente.
podo asegurarse, con moita xente. Como he falado tamén con todos os sindicatos representados na mesa sectorial, como he falado tamén con todos os sindicatos médicos non representados na mesa sectorial, como tamén hemos falado con todas as sociedades médicas científicas de atención primaria e tamén con todos os presidentes dos colexios profesionales. Por lo tanto, que o cadro o teño ben circunscrito. Vale. Bueno, unha vez máis temos a oportunidade de comprobar o que lle importa a BNG o que é a sanidade pública, non? Cando os orzamentos chegan ás cifras históricas ou cando Galicia está entre as comunidades con menores tempos de espera, a sanidade pública a BNG non lle importa nada. Pero cando crea buscar un foco de tensión, aí sí que está o BNG, aí sí que está, para interesarse pola atención primaria e preguntar por ela ata extenuación. Xa ten mérito que nesta batería de iniciativas non atopen vostedes oco para formular ninguna única proposta de solución. Ninguna. Este é o retrato da preocupación do BNG pola atención primaria. Vamos a ver, todo este asunto non é novo, é unha problemática que levamos anos padecendo por culpa da inacción e falta de vontade política dun goberno central que vostedes apoian e que non quere actuar. A atención primaria atravesa unha difícil situación en toda España por un problema de déficit de especialistas en medicina familiar e comunitaria. Un déficit que afecta a todas as comunidades autónomas, independentemente do partido que se atope no goberno. Doutora Carreira, este problema é sobradamente coñecido por todos, aínda que algúns partidos ou bien o confundan intencionadamente o orixe do problema, os responsables directos e tamén as medidas a tomar. Coñecíase que ese déficit ia chegar grazas a un informe realizado no ano 2018. Ante este diagnóstico, todas as comunidades autónomas acordaron impulsar unha serie de medidas prioritarias para corrixir as carencias que se estaban originando no sistema ante a falta de médicos na atención primaria. Estas medidas quedaron en papel mollado coa chegada do PSOE ao goberno e a partir dese momento cada comunidade tivo que capear a situación en solitario. Desde aquel ano ata hoxe tivemos 6 ministros e moito ruido, pero ninguna soa medida de calado que buscase por solución a este déficit de especialistas. Obviamente, señorías, desde a Xunta de Galicia non nos quedamos de brazos cruzados. Este goberno cree firmemente no papel capital que ten a atención primaria no sistema sanitario público de saúde e entendemos que o noso deber é blindala e fortalecela. Eu tamén creo en elo, porque sei que a ciencia dice que a atención primaria permite disminuir a mortalidade de moitas enfermedades. Que fixemos ao longo destes anos? Ofrecer prazas fixas a través do concurso de méritos que nos permitiu ofertar 178 postos para o colectivo de médicos de familia e 60 para o colectivo de pediatras de atención primaria. Ofertar contratos de 3 anos de duración a todo o persoal MIR que finaliza a súa formación. Demandar de forma activa a creación da especialidade de urxencias e emerxencias ante o Ministerio. Introducir melloras nas condicións de traballo e retributivas. Ofrecer máis prazas MIR de familia que nunca. Crear novas categorías profesionais de apoio. Impulsar melloras organizativas e construir novos centros de saúde, renovar os existentes e dotándoos de novo equipamento. A mellora continua das condicións laborais e económicas permitiu que a atención primaria teña o maior índice de estabilidade laboral do Sergas, sendo eventual menos do 8% do persoal médico e reducíndose a un 0,7% en pediatría. Unhas medidas que demostraron como o noso nivel de implicación pola atención primaria foi mellorando ano tras ano, xa que nos orzamentos de 2026 aumentamos os recursos destinados á atención primaria un 4,75%, acadando os 1.747 millóns de euros. Concretamente, o capítulo de persoal de atención primaria medra un 3,4% e acada os 657 millóns de euros. E esas contas prevén, ademais, a creación de 77 prazas en PAC, en puntos de atención continuada, 21 psicólogos clínicos para a rede de atención primaria e 62 prazas para consolidar os equipos de atención domiciliaria. O pasado 17 de outubro propuxemos ante a mesa sectorial iniciar unha negociación de medidas para garantir
a asistencia sanitaria en atención primaria neste contexto de déficit de profesionais. E iso é o que estamos a facer, dialogar e negociar todo o que faga falta ata chegar a un acordo sobre as medidas que permitan garantir a asistencia sanitaria e evitar unha folga que só pode empeorar a situación. Porque o principal problema non son as medidas propostas pola Xunta. O principal problema é a situación que virá nos vindeiros anos como consecuencia da inacción do Goberno de España. Señoría, no contexto actual e coas previsións que temos a curto e medio prazo, estímanse un elevado número de xubilacións. Estas xubilacións van a provocar numerosas saídas do sistema que non se van a dar compensado cos novos profesionales. Así pois, facendo unha proxección das xubilacións de médicos de familia nos vindeiros anos, estimamos que no horizonte temporal 2025-2029 haberá un acusado déficit de profesionais que acadará os 244 en 2029. Por iso, durante estes anos, a Consellería de Sanidade veu traballando para fortalecer este nivel asistencial. Pero, a pesar dos nosos esforzos mantidos no tempo, a falta de facultativos obríganos a cometer unha reordenación estructural dos recursos humanos. Farémolo con sontes criterios os prazos que nos marque o Ministerio, antes do 31 de decembre de 2027. Pero, mentre o Ministerio non fixa eses criterios, debemos anticiparnos para manter a asistencia. Precisamente, tratar de achegar solucións é o que nos levou a anticipar distintas propostas de actuación para ser negociadas cos representantes dos traballadores. As propostas que fixemos a mesa sectorial eran iso, propostas abertas ao diálogo. E precisamente por iso se levaron á mesa para ser abordadas e negociadas nese marco cos representantes do persoal. Pode asegurar que este Goberno non vai a tirar a toalla. Por iso continuamos insistindo en que o Ministerio de Sanidade debe involucrarse nas solucións. Non é normal que o Goberno da Nación se desentenda e ignore os chamados dos gobernos autonómicos a actuar ante semellante reto. E sexamos as comunidades que teñamos que competir entre nós polos médicos. Por iso, no pasado pleno do Consello Interterritorial de Saúde, solicitamos outra vez unha reunión extraordinaria para abordar a necesidade de profesionais sanitarios. O obxectivo é acadar solucións que nos permitan garantir a cobertura nos centros de atención primaria. Ante esta situación, pedimos respeto polas negociaciones e responsabilidade política. Non precisamos, precisamente, de actores externos que se involucren co objetivo de conseguir rédito electoral a costa das movilizacións sindicais en todos os eidos. Unha folga sanitaria, sin ninguna dúbida, non é nunca unha boa nova. Temos razones para sospeitar que vostedes non van a apoiar. O percorrido do BNG neste problema coñecémosle todos. Vostedes sempre tiveron dos opcións, tomar partido e propor solucións apoiando a Xunta ou non facer nada e dedicarse a criticar e boicotear calquera das medidas que a Xunta puña en marcha. Por desgraza, sempre vostedes se decantan pola segunda opción. Aproveitaron, aproveitan e aproveitarán calquera circunstancia que acontece para xerar balbordo. O seu aporte, nos últimos anos, a sanidade pública galega foi o bien a calumnia, o bien o desprestixio, o bien a deslealtade. A figura de FEAP creouse no momento en que había necesidade urxente de cubrir as horas do PAC, as horas de guardia. Actualmente os FEAP cubren aproximadamente un tercio desas horas. Por lo tanto, ten unha misión. Probablemente non sea a mellor figura, pero as cousas hai que marcarlas no seu contexto, e sobre todo no seu contexto temporal. En relación á homologación do título, vamos a ver, a Consellería de Sanidade ten clarísimo que a homologación de títulos non é a súa competencia, é unha competencia do Goberno central. E a Consellería de Sanidade tamén ten clarísimo que a única vía de especialización que hai para traballar na Comunidade Autónoma de Galicia é a vía MIR. Unha cousa é que nosotros habamos expresado mal unha idea. Sí. E outro día a señora Presas dixo aquí, como dixo, no. Digo que volverse atrás é gobernar. Estamos gobernando. O dixo ele aquí. En resumen, por parte da Consellería de Sanidade, a nosa postura vai ser seguir sendo o diálogo e a aposta por acadar os acordos máis amplos posibles. Por iso, reitero a vontade de diálogo.
A vostedes só lles pido que afasten o ruído e as inxerencias da negociación cos sindicatos. Deixen que falen os traballadores, deixen que falen os seus representantes. Negociaremos todas as medidas de atención primaria que haxa que negociar co fin de garantir a asistencia ante o déficit acusado de profesionais que se prevé nos anos inmediatos. Por agora, máis nada. Moitas gracias. Antes de darlle a palabra no turno de réplica á señora Iria Carreira, saudamos e damos a benvida aos alumnos e alumnas de quinto e sexto de primaria do Colexio de Educación Infantil e Primaria Plurilingüe Virxe do Mar de Narón. Benvidos e benvidas ao Parlamento. Ten novamente a palabra a señora Carreira. Grazas, presidenta. Benvidas a todo o alumnado de Narón e a todo o profesorado que as acompaña. Espero que tomen boa nota de que cando unha persoa fala a outra ten que escoitar, sobre todo para despois poder entender que é o que se lle di. Porque despois néganse cousas así, sin ningún fundamento. Señor conselleiro, hai que ter valor para vir dicir aquí a esta Cámara que nós non temos formulado ningunha proposta, non temos proposto ningunha solución para a situación que atravesa a día de hoxe a atención primaria. Sen ir máis lonxe, hoxe pola mañá, 10:20 da mañá, a nosa portavoz nacional, sentada ali naquela esquina, formuloulle 3 propostas claras e concretas ao presidente da Xunta. Convocar todas as prazas vacantes en atención primaria. Desenvolver as carteiras de servizo da atención primaria e incrementar o orzamento da atención primaria ata acadar o 25% do orzamento sanitario como recomenda a Organización Mundial da Saúde. 3 propostas claras e concisas de hai 3 horas. O presidente da Xunta non fixo nin unha soa mención a elas. Non sei se é que non as oíu ou non as entendeu. Vostede estaba nesa sesión de control, tampouco as escoitou? Porque se repetiron varias veces e se quere volvemos a falar sobre elas. Quere entrar a debatir? Porque se quere abrimos o debate. Despois, señor conselleiro, que é o que fixo vostede pola atención primaria e que fixeron sobre todo os seus predecesores nese cargo? Vostedes eliminaron as xerencias da atención primaria porque era moito mellor que a atención primaria estivera sempre supeditada á atención hospitalaria. Vostedes recortaron o orzamento en atención primaria ata ter esa dubidosa honra de ser dos que menos invisten en todo o Estado español en atención primaria. E non só iso, é que despois, unha vez que os orzamentos están aprobados, vemos como vostedes ratean aínda máis o orzamento da atención primaria para destinalo a outras partes do seu proxecto para a sanidade pública. Vostedes o que conseguiron facer é crear unha figura, a dos FEAP, que ten a todo o mundo en contra. Unha figura que se creou no 2022, que sacaron vostedes da chisteira, que nós no 2022 xa nos opuxemos en reiteradas ocasións, e que agora teñen as sociedades científicas pedíndolle que a retiren dunha vez por todas. Eso é a súa herdanza, señor conselleiro. O problema que virá vai ser fastidiado. Pero é que claro, é difícil contar cando se vai xubilar a xente. Eu teño 34 anos, claro, conto cando me xubilarei. Non teño unha marxe temporal na que poida dicir, bueno, poden ser 35, poden ser acabar sendo 40, tal e como evolucionan as cousas, pero é dificilísimo, É dificilísimo saber contar para saber cando imos ter un problema na sanidade pública galega, na atención primaria. É dificilísimo, e por iso vostedes non nos están facendo facer as convocatorias de oposicións en tempo e forma. Por iso, o seu predecesor no cargo tivo a honra de que non houbera ningún exame para ser médica de familia durante toda a legislatura na que foi conselleiro de Sanidade. Eso é o que vostedes fixeron. Vostedes non queren competir con outros territorios porque non hai médicos. Moi ben, vostedes sigan facendo o que están facendo. Vostedes sigan nos formando e poñéndoos na porta cun laciño para que marchen. Porque é o que fan. Porque non teñen ninguna maneira para fidelizalos. Porque a xente que está acabando a súa especialidade de medicina familiar e comunitaria o que lle está dicindo é que non queda a traballar nos centros de saúde galegos.
Vostede foi, por curiosidade, o último exame que houve de Medicina Familiar e Comunitaria na UPE que houve en xuño do ano pasado a Silleda. Achegouse por ali? Falou coa xente que estaba ali? Porque a maior parte da xente que se estaba examinando para ter unha praza, para ser médicas de familia, eran xente que xa tiñan a súa praza de FEAP. Será que esas prazas non lle gustan ao persoal? Será que esas prazas non acaban de convencer ao persoal que está traballando a día de hoxe na atención primaria? Señor conselleiro, por certo, a día de hoxe hai xente traballando sen título de especialista en Medicina Familiar e Comunitaria nos centros de saúde e nos PACs galegos, sobre todo nos PACs. E non é un caso, non son dous, nin son tres. Señor conselleiro, vostede demostrou que non coñece a atención primaria cando veu presentar a bombo e prato un plan de cirurxía menor para a atención primaria cando a cirurxía menor se fai en atención primaria desde que existe a especialidade. Vostede demostra que non lle importa a atención primaria cando vostede non é quen, por exemplo, de desenvolver as carteiras profesionais e de incrementar as categorías profesionais, por exemplo, coa psicología clínica, porque o único que fan é anuncio tras anuncio e ao final o que temos é 7 psicólogas para todos os centros de saúde do país. Vostede demostrou que está totalmente desautorizado cando a súa medida estrela, por non decir a única medida estrela, acadou o consenso de todas e é pedir a súa retirada. E demostrouse o desmantelamento da atención primaria cando o 47% das galegas e galegos recoñecen que teñen que agardar máis dunha semana para poder ter unha cita coa súa médica de cabeceira. Isto é o que demostrou vostede, a súa capacidade para xestionar a atención primaria galega. Señor conselleiro, que vai facer? Vai retirar definitivamente a categoría de FEAP que sacou da manga? Reitero, remato, señora presidenta, o seu goberno no 2022? Como lle están pedindo os sindicatos, as profesionais e as sociedades científicas? Ou van seguir indo pola costa abaixo? Van seguir condenándonos a que a atención primaria sexa cada vez máis deficitaria, que cada vez sobrecarga máis as profesionais e que cada vez atenda menos a poboación, porque isto non é o que merece a nosa poboación. Non merecen isto nin as pacientes nin as profesionais. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra. Para dar resposta, ten a palabra o señor conselleiro. Bueno, vamos punto por punto. Convocatoria de todas as prazas. Xa se convocan. E saúdos aos alumnos. Todas xa se convocan todas. O problema das prazas é que non se cubren. Pero todas se convocan. É así. Por outro lado, as OPEs, vamos con as OPEs. Ustedes pide velocidade, aceleración. Sabe que unha OPE con concurso de méritos de examen, sabe o que retrasa o examen a OPE? Máis dun ano. Máis dun ano. Por tanto, os procedimentos por concurso de méritos son os que máis permiten acelerar, sí señor, a introducción de profesionais sanitarias na atención primaria. Iso é clarísimo, clarísimo. Outro tema para discutir sería se realmente un médico, despois de toda a súa carreira e toda a súa formación especializada, teñe que volver a examinarse de algo. Ese é outro tema que non o día de hoy para falar. En relación ao porcentaxe de orzamento en atención primaria, estamos sempre con o mesmo tema. Vamos a ver, ustedes, según lle interese ou non, se mete o que é o gasto en medicamentos. O gasto en atención primaria en Galicia está por encima do 25%, creo que é un 32%. Deixense a ese tema. Deixense a ese tema. Categorías profesionais. Pero quen incluyó os psicólogos clínicos no sistema? Quen incluyó os nutricionistas? No ano pasado, 62 prazas, novas. Algo realmente excepcional. Non é fácil introducir no sistema 62 prazas de repente a unha categoría profesional. Pois nós o fiximos. Máis cousas. Plan de cirurxía menor. Vamos a ver, plan de cirurxía menor, sabemos de sobra que nos centros de saúde se fai cirurxía menor desde fai moitos anos. Entre outras cousas, porque quen fixeron ese plan son xente que facía nos centros de atención de saúde. O plan de saúde, o plan de cirurxía menor, a intención que tiña era extender esa práctica a maioría dos centros de saúde de Galicia. Sí, listas de espera. Un dato que non é falso. O último dato é que a día de hoxe
máis do 60% dos pacientes ten unha consulta na atención primaria en menos de 4 días. É un dato de hoxe. De hoxe. Hombre, es que o pedín antes de venir. O pedín. Mire, doutora Carreira, desde a Xunta traballamos realmente por reforzar a sanidade pública galega, poñendo especial énfasis na atención primaria, levamos anos facendo, sei que non lle gusta moito, melloramos as condicións laborais, incrementamos recursos e renovando as dotaciones. Non é suficiente, estou de acordo. Hai que traballar máis na atención primaria, non? Os presupostos o din todo, non? Incrementamos os recursos un 4,75% tras acadar a cifra récord de 1.747 millóns de euros, non? Unha suba do 3,4% no capítulo de persoal, acadando 657 millóns de euros. Non se pode negar que traballamos de forma constante en diversas medidas de retención de profesionais para atender as vindeiras xubilacións, a igual que non se pode negar que facemos todo o posible por incrementar o persoal en formación, tanto na Facultade de Medicina como na formación sanitaria especializada, as 100% das plazas cubiertas que se presentan para o MIR. Sería aburrido repetir todas as medidas que comentei antes, non? A fixeza do concurso de méritos sen oposición, insisto, 178 postos de traballo na dirección primaria, contratos de larga duración a persoal MIR, a solicitud da creación de especialidade de urxencias e emerxencias, porque esa, como usted sabe, é unha vía, non, para que van moitos médicos de familia, non, para poder ter unha visión realmente adecuada, non, de como pode ser os desplazamientos de médicos de familia a unha vía ou a outra, pois necesitamos esa especialidade, non, mellora de condiciones laborales, non, máxima capacidade formativa, non, o 100% das plazas acreditadas, non, isto é o que hai. Ustedes siguen o mismo, criticar, non achegan nada novo, teñen unha posición, en mi opinión, bueno, bastante destructiva, solo queren ruido, porque aí é onde se sentan realmente cómodos, non? Pero o ruido non trae nada bo, e o ruido non produce nada. Bueno, sí, producen que cada 4 anos, os galegos os pongan na oposición. Doutora Carreira, debería saber vostede que como administración pública o objetivo que guía a nosa acción basease en 2 objetivos fundamentais e interconectados: coidar aos pacientes e coidar aos que velan pola saúde deses pacientes que son os profesionais da sanidade pública galega. Temos claro que hai que tomar medidas porque o deber de garantir a asistencia sanitaria é ineludible e queremos adoptalas de forma dialogada, negociada e acordada con todos os actores involucrados para conseguir un bo acordo para todos. Se todos actuamos con responsabilidade, evitamos a folga, poderemos, ademais, acordar solucións acordes coas demandas laborais dos profesionais e encamiñadas a garantir a mellor asistencia a todos os galegos. Esta é a realidade. Non lles expreso mentir, nin teño intención de justificarlle a situación. Hoxe, máis que nunca, debemos facer da sanidade unha política do país e non frivolizar con algo capital como é a saúde da xente. Moitas grazas. Moitas gracias. Moitas gracias. Antes de pasar ao turno de preguntas, vou a dar lectura a unha declaración institucional co gallo do Día Mundial da Anafilaxe e aproveito tamén para saudar a Asociación Española de Persoas con Alerxia a Alimentos e a Lácteos que nos siguen a través da web. Co gallo do Día Mundial da Anafilaxe, o Parlamento expresa o seu compromiso coa concienciación, a prevención e a protección da vida fronte a esa reacción alérxica grave que se manifesta de forma súbita e que é potencialmente mortal. A anafilaxe require unha actuación inmediata. Por este motivo, o Parlamento insta aos poderes públicos a reforzar as políticas de información, formación e resposta ante as emerxencias alérxicas, especialmente no ámbito educativo. Con especial atención aos colectivos máis vulnerables, en particular ás persoas menores de idade. O Parlamento salienta a importancia de garantir un medio seguro e ben preparado nos centros escolares, onde os nenos e nenas desenvolven gran parte da súa actividade cotiá. Neste día, o Parlamento recoñece a labor das asociacións de pacientes, familias e profesionais sanitarios e reafirma o seu compromiso de avanzar cara a unha sociedade máis consciente, segura, formada e solidaria fronte á anafilaxe.
Continuamos. Sustancias unha alteración da orde do día. En último lugar, que consiste en sustanciar, en último lugar, a pregunta registrada co número 37.730.6.1 e tramítase a continuación a pregunta 6.2. Refírome á pregunta de dona Sonia Vidal Lamas e 2 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as garantías que a Xunta de Galicia prevé achegar na tramitación da planta de biometano de Xunqueira de Ambía. Para formular a pregunta, por tempo de 3 minutos, ten a palabra a señora Lamas. Grazas, presidenta. Señora conselleira, este venres pasado rematou o prazo de alegacións oficial ao proxecto dunha macroplanta de biogás no Concello de Xunqueira de Ambía, que prevé tratar 166.000 toneladas de residuos ao ano, boa parte de categoría 2, altamente contaminantes, con 50 camións diarios, proxectada sobre unha zona inundable, nunha contorna vulnerable a nitratos, lindante con zona cepa, cun impacto na calidade do aire, no solo, na auga, na mobilidade e na vida cotiá. Presentáronse preto de 2.000 alegacións, que se sepan, de particulares, así como o Concello de Sandiás, e mesmo con acordos institucionais como o da Deputación de Ourense, aprobado por unanimidade. Non hai unha soa garantía clara sobre a xestión do dixestato nin marco galego que regule o seu uso. A tensión que está xerando este proxecto na veciñanza vese a diario. Reunións, preocupación real no rural, máis dun milleiro de alegacións e un alcalde que, en lugar de informar con rigor, responde con un bando institucional impropio, agresivo, desprezativo e burlón, atacando a oposición e mesmo os medios de comunicación e o propio acordo da Deputación de Ourense, chamándolle os acordos da Deputación de Ourense salvas ao vento. A Deputación de Ourense, mesmo cos votos do PP, aprobou unha moción na que se pide paralizar o proxecto, ampliar o prazo de alegacións e elaborar dunha vez por todas unha normativa específica. Unanimidade, a pesar de que ao señor Gavilanes non lle gustara. Usa as institucións como se foran da súa propiedade. Esta é a deriva trampista a que fomenta o Partido Popular para tapar con ruído e lama o debate político. Hai nerviosismo? Sí. Por parte da veciñanza? Sí, e moito. A do alcalde igual ten máis que ver cos seus intereses empresariais vinculados á licitación do transporte urbano de Ourense, que pode ser resultado do famoso pacto da Alameda e incluso un acordo secreto. Próximamente veremos que hai desa canción que tanto sona nas verbenas que lle gustan tanto o outro firmante do pacto, ya verás, Paloma, que sí hai gavilán. Vai asumir de verdade as súas responsabilidades ou van seguir protexendo os intereses de Ence e tapando os nervios do seu entorno político? Que garantías pensa chegar a Xunta de Galiza para evitar os impactos que vai provocar a instalación dunha macroplanta de biogás? Porque o que está en xogo aquí é a credibilidade da Xunta como garante dos intereses públicos do medio rural. E hoxe, sinceramente, está entredito. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, don Ángeles Vázquez Mejuto. Gracias, presidenta. Señora Lamas, a verdade é que cada vez estou máis convencido de que vostedes teñen a súa propia Biblia. E a Biblia do BNG é eólica sí, pero non así. Biogás sí, pero non aquí, ou polo menos vostedes no que a pregunta din que é necesario o biogás, pero fixadevos que cada vez que se intenta implantar pois unha industria no territorio, ao final van correndo vostedes para montar algarada, mal informar e ao final acabamos sempre no mismo dicionario do BNG, sempre o mismo dicionario: peligro, contaminación, risco, paralización, temerarios, macrogranxas, macroempresas, macroexplotacións, é sempre unha tras outra. Nin agardan siquera a que conclúa o que é todo o trámite ambiental, pero vostedes enlaman e ademais fano con outras cousas que comprenden
entenderán, terán o que dicir ali mismo, o alcalde ali mismo, pero que nada ten que ver coa política que se ha de desenvolver de carácter medioambiental e donde as enerxías verdes son necesarias. Pero vostedes, as únicas enerxías que teñen son as negativas. Todo é malo en Galicia, non hai bo para Galicia. Se Europa di hai que ir pola enerxía verde, vostedes din hai que paralizar absolutamente todo. Encantaríalles que todo fora unha auténtica algarada e unha romería, pero resulta que isto é moito máis serio que esa romería. Ante a pregunta de que garantías vai a chegar a Xunta de Galicia, a resposta é garantías plenas, como en todo, señora Lamas, porque o que están facendo é recurrir continuamente á vía xudicial e atopou vostede algunha sentencia na cal se diga que despois dunha autorización ambiental hai algunha afección ao medio ambiente, nin a primeira. Estáno intentando de maneira reiterada, pero aínda así non o están conseguindo. En que creemos nos? Cal é a nosa Biblia, cal é o noso dicionario? Rigor técnico. Pero vostedes continúan unha e outra vez porque lles vai moito millor en outro campo. A resposta é, vostedes en realidade creen que hai cambio climático, porque si alguén é negacionista son vostedes, e digo son vostedes porque non queren avanzar na enerxía verde, non queren avanzar no biogás, non queren avanzar no biometano, queren paralizar absolutamente todo, pero non vexo eu que deixen de utilizar o ordenador, o móvil, ou se pudesen, pois seguramente andarían tamén en coches eléctricos. Ten un segundo turno. Ten un segundo turno, señora conselleira. Moitas gracias, señora presidenta. Réplica, señora Vidal. Grazas, presidenta. Señora conselleira, non lle vou dar unha. Non me gusta entrar nestas cousas, pero non lle dou unha, doulle dúas. As Dónigas e o Iribio. Vale? Pensei que ia falar das medidas alternativas que pediu o señor Gavilanes ao señor Rueda, que nin siquiera llas pediu a vostede, que llas pediu ao señor Rueda, pero non falamos deso, ou a mellor falamos na última réplica para que eu non poida contestar. Igual que vostede denunciaba na súa intervención da interpelación que lle fixo o meu compañeiro señor Golpe, a falta de planificación do Estado, eu denuncio hoxe aquí a falta de intervención e de planificación da súa consellería para defender a poboación de Xunqueira da Ambía e da comarca da Limia. Non o digo eu, dixo a veciñanza con milleiros de alegacións, dixo a Deputación de Ourense con acordo unánime e dixo o sentido común, porque aquí hai un baleiro legal escandaloso. Non hai unha planificación clara sobre o disestato, nin normativa galega, nin estatal, nin europea que regule o seu uso, a súa trazabilidade ou impacto sobre o solo e a auga. E vostede o sábeo ben. Poden presumir de rigor técnico, pero segundo a normativa actual, as plantas deben guardar unhas distancias ás explotacións gandeiras. Sí, pero non hai un límite sobre a proximidade ás vivendas. Por máis que diga vostede, na súa anterior intervención, que no Priga o contempla. Non é así. No Priga non o contempla. Ese non diga páxina e párrafo donde o pon. Iso é planificación, señora conselleira. Iso é protección da saúde pública. Non. Mire, non faga como o señor Gavilanes, que vostede coñece ben, que primeiro avala a planta e logo presenta unhas alegacións que semellan máis unha carta aos Reis Magos e acaba emitindo bandos impropios dunha institución democrática. Bochornoso. Aquí non se trata de facer o que lle peta ao poder, senón de asumir responsabilidades. Establecer límites, señora conselleira, é sano. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira.
Gracias, señora presidenta. Señora Lamas, efectivamente, claro que é sano establecer límites e vostedes pásanos absolutamente todos. O límite que hai é autorización ambiental integrada. O límite que hai é lei básica estatal. E vostedes deberían ter un límite xa que teñen traspasado e deixar de ser os cativos do señor Sánchez, exixirlle planificación igual que estamos facendo nós. Galicia ten planificación e ten planificación co Priga. E de feito sabe perfectamente que hai 10 plantas autorizadas que lles encantaría que se tumbaran todas, pero que non é o caso. E hai 5 en tramitación. E irán correndo a ver que plataforma se pode crear ao redor de esas 5 para montar un lío, porque non creen na enerxía limpa, na enerxía verde, non creen no biogás, non creen no biometano. Vostedes tan solo creen na algarada. Biogás e biometano constitúen fontes de enerxía 100% renovables. Esa é a verdadeira economía circular. Pero ante eso, vostedes que din? O BNG alerta do risco ambiental e social. Unha. Pero como a seguinte, o BNG dá un paso adiante para opoñerse ao proxecto macroeólico cerca da comarca de Pontevedra. Seguinte. Outro BNG exixe a paralización do parque eólico de Seixo por impacto ambiental e social. E a isto é o que se dedican vostedes. E nós dedicámonos a planificar e dedicámonos a traballar. E planificando e traballando, ao final, en contra de todo o que piden, hai plantas autorizadas. Intereses, pois mire, eu non sei cales teñen vostedes. Nós só temos un, e ese é chegar ao ano 2040 con neutralidade climática. E vostedes queren que sigan emitindo toneladas e toneladas de CO2. Alá vostedes. Durante o bipartito, sabe o que ocurría? Que autorizábase o 90% das días. Agora sabe o que ocorre? Porque endurecemos toda a norma. Chegamos ao 72%. Sabemos decir sí cando cumplen e sabemos decir non cando incumplen. Polo tanto, eu convidos que, se lle queren un pouco a Galicia, primeiro pregunten e, a partir de aí, se queren embarrar, embarren vostedes. O trámite totalmente garantista, cumplindo íntegramente coa lei. O igual que fixemos coas 10 que están autorizadas, igual que imos facer coas 5 que están en curso. Non sabría dicirlle se ao final vai ter autorización ambiental integrada. Vostedes se adiantan. Non teño nin idea. Por qué? Porque os estudios fanos os técnicos, señora Lamas, non nos facemos os políticos. Moitísimas gracias. Silencio, por favor. Continuamos coa seguinte pregunta ao Goberno de don Roberto Rodríguez Martínez e 8 deputadas e deputados máis do Grupo Parlamentario Popular de Galicia sobre a postura actual do PSOE no Congreso dos Deputados en relación coa transferencia a Galicia da titularidade da AP9. Para formular a pregunta ten a palabra o señor Rodríguez. Grazas, presidenta. Bo día, conselleira. Día 68 da prórroga de Sánchez a concesión da AP9. Os últimos 68 dos case 2.500 días que a nosa autoestrada leva secuestrada polas mentiras de PSOE e BNG. Hai case 6 anos, PSOE e BNG asinaron o seu pacto para investir a Sánchez, presidente, no que incluíron a transferencia da AP9 no ano 2020, a rebaixa das peaxes garantindo como mínimo a bonificación do 100% para os usuarios recorrentes e eliminar durante a legislatura o impacto nos usuarios do incremento extraordinario do 1% acumulativo durante 20 anos aprobado polo presidente Zapatero, hoxe embaixador de Sánchez en Waterloo. Todo mentiras. Casi 6 anos despois, o único gratuito na AP9 é o apoio incondicional do Bloque Nacionalista Galego a Sánchez e por iso son o nacionalismo que máis barato lle sai a Sánchez, pero máis caro lle sai aos galegos. E a partir do vindeiro ano, concretamente, un 4,4% máis caro que o que van subir as peaxes na AP9. Este Parlamento acordou unanimemente solicitar a transferencia a Galicia da titularidade e a xestión da AP9. Dende entón,
boicot de Sánchez e dos seus socios. Primeiro, prorrogando o trámite de emendas e agora adiando a constitución da ponencia. E por medio, as emendas presentadas polo PSOE opoñéndose á transferencia, un insulto e unha traizón a Galicia, coa excusa de que para garantir un esquema de bonificacións amplo e equilibrado é máis axeitado manter a titularidade estatal. Outra mentira máis. Primeiro, porque a verdadeira razón para negar a transferencia é que a AP9 discorre íntegramente por Galicia. Alguén cree que se estaría a negar a transferencia da AP9 se esta discorrera íntegramente polo País Vasco ou por Cataluña ou por calquera outro territorio no que Sánchez precisara dun só voto para manter o sillón na Moncloa? E segundo, porque a día de hoxe a verdadeira defensa dos dereitos dos usuarios da AP9 pasa polo seu rescate e pola súa gratuidade, pero para Galicia non hai nin a vontade política nin os recursos económicos que si hai para outros territorios. Galicia exixe que se cumpra co que se lle prometeu, unha AP9 100% galega e 100% gratuita, empezando por transferir a Galicia a súa titularidade e xestión nos termos acordados unánimemente por este Parlamento. E por iso, preguntámoslle, conselleira, que valoración fai o Goberno galego do cambio de posición do Partido Socialista que, en clara ruptura do acordo unánime acadado neste Parlamento de Galicia, nega agora a transferencia da AP9? Mais nada e moitas gracias. Muchas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra a señora conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, dona María Martínez Allegue. Gracias, señora presidenta. Señor Rodríguez, señorías, pregunta pola valoración que fai este Executivo, este Goberno autonómico. Pois claramente que o señor Pedro Sánchez vai en contra de Galicia. Que non podemos seguir a permitir este boicot constante e permanente que está a facer dunha decisión acadada por unanimidade de todos os diputadas e deputadas deste Parlamento. Que non podemos permanecer impasibles ante este insulto, porque isto xa é un insulto o que está a facer a Partido Socialista. Primeiro, efectivamente, adiando ata en 45 ocasións nesta legislatura, 60 en total, ese debate da proposición de lei orgánica. E segundo, cando por fin se abre o prazo para o debate, é o propio Partido Socialista que presenta unha serie de enmendas que desvirtúan por completo a proposición acordada neste Parlamento e que supoñen unha oposición total a esa transferencia. Miren, o Partido Socialista está a insultar a Galicia, está a insultar os galegos e as galegas, pero que o Partido Socialista tamén está a insultar o PSDG porque non lles está a facer caso, non lles atenden as súas peticións, non dan conta deses compromisos acadados en campaña que claramente son falsos, son mentiras. E preocupa e moito os agravios que están a facer contra Galicia. Preocupa e moito ese suposto doble discurso que teñen en Madrid e que teñen aquí. E preocupa tamén, por suposto, o silencio cómplice do Bloque Nacionalista Galego en Madrid. Mire, temos un goberno central cobarde, se me permiten a expresión, porque non aproveita a oportunidade que lle está a dar ese dictame da Comisión Europea que pone en tela de xuicios as prórrogas da AP9 e da AP66. Nos xuntamos Asturias, Castilla, León e Galicia para solicitarlo. E que fai o Goberno Central? Agocha a cabeza, cala, cruza os brazos, non resposta, nen sequera é quen de compartir, a pesar de que xo pedimos Asturias, Castela, León e Galicia, que resposta lle foi dada á Unión Europea. O Goberno Central ningunea a Galicia. Temos un ministro que non atende, que desoe a petición deste Executivo galego para unha xuntanza, para falar de infraestructuras fundamentais como é, por exemplo, a P9. Efectivamente, despois do Nadal veremos ese incremento de novo do tarifazo, que recordo que nos últimos anos, nos últimos 4 anos, incrementou en máis dun 20% esta peaxe da autoestrada máis cara de toda España. E Galicia non pode seguir a pagar pola AP9 cando vemos que se liberalizan os peaxes e se levantan barreiras noutros territorios. Dende logo, Galicia non vai consentir que o señor Pedro Sánchez, que o Goberno Central siga condenando a Galicia a quedar na periferia das súas políticas. Nada máis polo momento. Gracias. Muchas gracias. Turno de réplica, señor Rodríguez. Grazas, conselleira, pola súa resposta. Mentre o Partido Socialista e Benega pretenden perpetuar a súa mentira, o Goberno galego continúa a exixir
unha AP9 100% galega e 100% gratuita, aínda que o ministro Puente vende a afirmar categóricamente que non vai haber transferencia, que non vai haber rescate, salvo que diga un xuiz, e que non vai haber gratuidade, haberá peaxes menos gravosos. No resto do Estado, rescate e gratuidade de 8 autoestradas. En Galicia, peaxes menos gravosos. Un insulto a Galicia e aos galegos, porque ademais, eses peaxes menos gravosos o vindeiro ano serán aínda máis gravosos. Un 4,4% máis que este ano, elevando a suba acumulada dende que goberna Pedro Sánchez a máis dun 32%. O prometido camiño á gratuidade da AP9 é o tocomocho do século XXI. E mentres isto ocurre, onde está esa oposición tan brava aquí e tan mansiña en Madrid? O PSDG, quen o diría, defendendo a prórroga da Aznar. O que lle importa a P9 o demostra coa súa presencia nesta pregunta. E o BNG manifestándose por todo, menos polos aldrases de Sánchez Galicia, tampouco pola AP9. E tampouca a dignidade do BNG na defensa dos intereses de Galicia en Madrid, que nin siquera lles dá para facerse un Junts, señorías. Nin siquera lles dá para iso. Na mentres, a prórroga de Sánchez levará a AP9 ata a fin da concesión se a xustiza non o remedia antes. Exiximos que se nos justifique por que o rescate non é unha opción. O Goberno central, tras o ditame da Unión Europea, non pode desbotalo sen sequera avalialo e prorrogar unha situación que tan só beneficia á concesionaria. Niso se traduce a prórroga de Sánchez. Máis cartos no peto da concesionaria e menos no dos galegos. O vindeiro ano, 8 millóns de euros menos pola suba das peaxes. E por iso pregúntolle, señora conselleira, vai o Goberno galego insistir na necesidade de avaliar o rescate da AP9? Mais nada, moitas gracias. Réplica do Goberno, señora conselleira. Gracias, señora presidenta. Señor Rodríguez, señor deputado, si foi en xuño do pasado ano 24 cando o Congreso toma en consideración ese texto, esa proposición de lei orgánica aprobada por unanimidade nesta Cámara que solicita a transferencia da titularidade e das competencias da AP9. Supostamente para tramitalo por procedimento de urxencia, pero foi o propio Partido Socialista, xunto con Sumar, no que boicotearon a súa tramitación ata en 60 ocasións, 45 nesta legislatura. Entón, os galegos agora queremos saber se o Partido Socialista, se o PSDG mantén o seu compromiso que acadou nesta Cámara dunha AP9 galega, se o consenso desta Cámara sigue vixente, porque parece semella que os seus pensamentos non están na AP9, non coñecen as solicitudes que están a facer os usuarios, os transportistas, os empresarios. Levamos 16 anos reclamando a transferencia dunha infraestructura que nace e morre en Galicia, discurre íntegramente por Galicia, atravesa as 5 principais cidades, vertebra de norte a sur, o 60% da poboación galega aproveita esta infraestructura, 26.000 vehículos diarios de media, 60.000 nalgún dos seus trámites. Pero que efectivamente, señor Rodríguez, non pedimos só agora xa a transferencia, pedimos o rescate, porque Galicia fixo os deberes e fixo a valoración do custe das bonificacións ata o final do período concesional e do custe do rescate e sae a pre. O que non sae a pre o custo para o bolsillo dos usuarios, porque a pesar das bonificacións, os usuarios non as notan. Entón, trasladamos ese estudio, 2.331 millóns de euros o pasado ano, pero que este ano xa incrementa, 2.356. Por eso, lle dicimos ao Goberno Central, sexa valente, proceda xa ao rescate, porque cuanto máis adíe esa decisión, máis gravoso será para as arcas do Estado, máis gravoso será para os petos dos usuarios e máis beneficioso será para as arcas da concesionaria. Polo tanto, agora sí, urxe xa que se constitúa esa ponencia do Congreso, da mesa do Congreso, para que sean debatidas esas emendas presentadas polo Partido Socialista e que os galegos e as galegas podamos ter xa dun modo meridianamente claro cal é a posición do Partido Socialista. Dende logo, o noso Executivo o ten moi claro. Seguiremos a respetar, como sempre facemos, as decisións acadadas por este Parlamento e faremos todo o que sexa necesario para garantir unha AP9 libre, gratuita e, por suposto, unha AP9 100% galega. Gracias. Muy bien, muy bien. Moitas gracias.
Continuamos coa seguinte pregunta de Ana Elena Espinosa do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia sobre as razóns da Consellería de Sanidade polas que non retirou o documento Liñas de actuación de recursos humanos en atención primaria, medidas, presentado na mesa sectorial do 17 de outubro do 25. Para formular a pregunta e por tempo de 3 minutos ten a palabra a señora Espinosa. Señor conselleiro, a Consellería de Sanidade elaborou un plan de recursos humanos de atención primaria cuyo obxectivo, en teoría, era paliar o déficit de médicos nos centros de saúde e PACs. Bateron o récord conseguindo por de acordo en contra do citado plan a organizacións médicas, organizacións sindicais con representación na Mesa Sectorial de Sanidade, CIGA, Comisión, UGT, CESIF e sociedades científicas de atención primaria. Transmitímoslle moitas veces que a situación da atención primaria era crítica. Nos chamaban e chaman de todo, o máis suave, alarmistas e demagogos. E agora que lle viron as orellas ao lobo, presentan un plan sin pés nin cabeza. Conselleiro, as solucións non se atoparán se non hai planificación. E o personal sanitario merece respeto. E para que vexa onde está a sensatez, son os propios sindicatos os que lle piden datos desagregados para cada centro de saúde ou PAC para que lles permita un análisis obxectiva da situación real da atención primaria. Pídenlles medidas concretas de actuacións a curto, medio e longo prazo. Un análisis dos cocientes de personal por categoría dos distintos centros en relación co desenvolvemento das competencias e das carteiras de servicios. Cree sinceramente que se pode elaborar un plan de recursos humanos sin un análisis similar, como os datos que lle piden os sindicatos? Pero o que máis chama a atención é que todo o plan que propón a Xunta de Galicia recae única e exclusivamente sobre o personal sanitario. Que os sábados pola mañán sexan considerados xornadas de PAC. Que todas as vacantes que se produzcan desde xaneiro sean FEAP. Reconversión progresiva das vacantes de enfermería e de primaria. Ou cos médicos estranxeiros con especialidade homologada realicen unha pequena formación e sirva de homologación a MIR. Isto era o que recollía aquel plan cando nos formulamos a pregunta e que, dende logo, non podo describir todos e cada un dos temas, pero que tratei de transmitirlle o máis importante. Xa advirto, a nosa pregunta formulaba si estaban dispostos a retirar o plan. Lóxicamente, a día de hoxe a situación mudou, polo que entenderá que lle pregunte como van a modificar o plan e en que sentido para dar solución á atención primaria en Galicia. Moitas gracias. Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Cámaño. Gracias, presidenta. Señora diputada, a la vez coa súa insistente preocupación por a negociación que estamos a levar a cabo coas forzas sindicais, quero pensar que o feito de compartamos inquedanzas pola atención primaria bo, aínda que unha mágoa, que manexemos unha visión distinta de como afrontar os problemas. De entrada, nós non presentamos un plan de recursos humanos, nos presentamos un plan de medidas coa intención de garantir a continuidade asistencial en un entorno de déficit de profesionais sanitarios. Eso en primeiro lugar. Está claro que ante un problema desta magnitude que nos afecta a todas as comunidades, a impasibilidade do Ministerio de Sanidade clama ao CEO. Insisto no que xa dixen esta mañana, non é ni xusto ni ético que ante esta situación que afecta a todo o país o Ministerio se poña do perfil. Sobre as negociacións que se están levando a cabo cos representantes dos traballadores e sindicatos médicos, insisto en que deixen que as cuestións sindicais continúen onde deben estar, no seo dos comités de folga. Básicamente porque todos os días estánse producindo reunións para tratar de achegar posturas e negociar unha proposta conxunta en aras de garantir a mellor atención sanitaria a toda a poboación coas mellores condicións para os profesionais. Intentar meter na libertad política esta cuestión fai que se den circunstancias como esta, na que vostede me pregunta sobre un documento que foi retirado hai 5 días, como punto de partida para facilitar o diálogo e chegar a un acordo de desconvocatoria de folga. Quere que fracasen as negociacións? Eu coido que non.
Nós seguro que non. O documento que trasladamos á mesa sectorial era iso, un conxunto de propostas para a reordenación da atención primaria das que queríamos recadar as achegas e opinións dos sindicatos. Se o conxunto do documento supoñía un problema, retirámolo. Para nós non é un inconveniente. Ao contrario, é unha demostración da nosa voluntade negociadora. Se dixo aquí, rectificar e gobernar. Pídolles que pensen no mellor para os pacientes e para os profesionais. Déixenos negociar tranquilos, sen incidencias nin presións políticas interesadas. A vostede, que é realmente o que lle interesa de todo este asunto? Garantir a atención sanitaria de todos os galegos e galegas para os vindeiros anos ou sacar rédito político dun problema que nos afecta a todos? Señora Espinosa, cando cheguemos a un acordo, eu serei o primeiro interesado en vir a esta Cámara a darlle conta, pero, mentras tanto, permítanos traballar. Moitas grazas. Moitas gracias. Réplica, señora Espinosa. Señor conselleiro, nunca escoita e despois xa lé o que trae escrito, porque eu fun a primeira que lle dixen que as circunstancias habían mudado dende que presentáramos a pregunta e yo aclarei. Polo tanto, non tiña que acusar a nadie do que dixo vostede. Pero, bueno, dá igual, xa estamos afeitos ás súas respostas. Eu dígolle que o plan tería que nacer con consenso e que tería que dar unha solución á atención primaria, pero realmente o dudamos. E esa, sin duda algunha, é a nosa intención. Pero mire, tamén lle digo que o mellor o plan traía unha trampa encuberta para que de novo botaran as culpas ao Goberno de España, porque decía realizar unha proposta ao Estado para promover a homologación cunha formación que non especificaban, por certo, a profesionales que non tivesen o MIR. Unha trampa onde a Sicadra unha vez máis querían confrontar co Goberno de España. Eu lle pregunto, e agora lle pregunto como médico, non lle pregunto como conselleiro, cree vostede que un curso de 4 meses, como dixeron en algunha ocasión, vale para sustituir unha formación como a que usted recibiu? Que pensa usted realmente como médico? Eu lle pido que responda. Cree sinceramente que unha decisión deste tipo non pode afectar e pôr en peligro a nosa calidade asistencial? Está disposta a Consellería a respetar os direitos adquiridos polos profesionales á hora de pensar nun novo plan? Claro que respetamos a negociación, como non a vamos a respetar, pero creo que tamén usted debe dar transparencia ante este Parlamento e contestarme a estas preguntas xenéricas. Nos pedimoslle que traballe nun plan que dé resposta ás necesidades sanitarias galegas, pero que responda tamén ás lexítimas reivindicacións, ou mellor dito, demandas dos profesionales da sanidade. Espero que así o fagan por o ben da sanidade pública galega. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Gracias, presidente. Señora Espinosa, eu non coñezo o reglamento do Parlamento de Galicia, pero se unha cuestión está mal planteada, se pode retirar, imagino. Non? Por que non a retira? Se está mal planteada, pois retira o que é a pregunta. Ou formula outra. Non creo que coste tanto cambiar a formulación dunha pregunta. Bueno, a mí me preguntan unha cousa e eu teño. Bueno, non sei. Bueno, pues, insisto que non sei como é o reglamento da Cámara. Pero pode retirala. Sí, e outro día, pues, bueno, o que queiras. En relación á homologación de títulos, xa falei antes. Vamos a ver, a Consellería de Sanidade non ten, ni a Xunta de Galicia, capacidade para homologar un título. É unha capacidade que xa ten o Goberno central. Vale? Para homologar títulos de médico está a Consellería de Educación e para homologar títulos de especialista, que son dos cosas diferentes, que a veces se confunden, está a Consellería de Sanidade. Nos nunca diximos que íbamos a facer un cursillo para homologar títulos. Non temos a capacidade para facelo. E a Consellería de Sanidade admite que a única vía que existe para traballar no sistema sanitario público de Galicia é con especialistas formados vía MIR. Espero que quede claro xa para o resto do día. Ben, é evidente que existe un problema claro na atención primaria, pero un problema na atención primaria de todo o país. Negar esa realidade, como fan vostedes, que non queren admitir o problema do déficit de profesionais, é
realmente unha temeridade absoluta, non? O deber de Consellería de Sanidade de garantir esta asistencia sanitaria a todos os galegos, independentemente de onde vivan. E iso queremos facer. De aí a proposta de reordenación no Plan de Recursos Humanos da atención primaria levada á mesa sectorial. Unha proposta inicial que trasladamos como punto de partida para comenzar un proceso de diálogo, un proceso de negociación. O documento que presentamos non gusta? Pois non pasa nada, retirámolo. Sentamos a negociar e acordar medidas conxuntas para responder á necesidade ineludible de actuar contra o déficit de profesionais. Un déficit que, ante as estimacións de xubilacións feitas a curto e medio prazo, agárdese que se incremente pola falta de relevo xeracional. Levamos anos traballando por fortalecer ese nivel asistencial, pero a pesar dos nosos esforzos, a falta de facultativos obríganos a cometer unha reordenación dos recursos humanos. Pero mentre o Ministerio non fixa esos criterios marcados para facer ese plan, estrategia xeral de reordenación e atención primaria, nos teremos que tomar medidas. E o que fomos feito? Pois asegurar que este goberno non vai tirar a toalla. O pasado pleno do Consello Interterritorial de Saúde solicitamos a celebración, insisto, dun pleno extraordinario para abordar a necesidade de profesionais sanitarios e, porque, como lle dixen, defenderei onde faga falta e ante quen faga falta a necesidade de tomar medidas contra o déficit de especialistas. Señoría, insisto que por nós non vai a ser. O noso objetivo é acadar solucións que nos permitan garantir a cobertura nos centros de atención primaria galegos. Por a nosa parte, reitero a vontade absoluta de diálogo e de garantir tamén o que é a continuidade asistencial. Moitas gracias. Vamos á última pregunta que figura na orde do día, de dona Paloma Castro e Patricia Iglesias, do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, sobre a postura da Xunta de Galicia respecto do convenio co Goberno Central para a cofinanciación da Unidade de Policía Adscrita de Galicia. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Castro. Grazas, presidente. Bo día, conselleiro. Hoxe volvo a facer un novo intento para ver se entran vostedes en razón coa atitude que levan nos últimos anos en relación ao corpo da Policía Autonómica de Galicia. E vostede máis eu sabemos que só hai unha vía legal posible, que é asinar un novo convenio co Estado, xa que o actual está caducado dende o ano 2008. Porque así o manifestaron, ademais, dende o Ministerio en moitas ocasións. A última vez que fixeron vostedes unha proposta foi en xullo do ano 2024. E porque así o están a facer tamén outras comunidades autónomas do Partido Popular. Ademais, miren, a Comunidade Autónoma de Madrid firmou no ano 2022 con Isabel Díaz Ayuso un convenio nas cláusula terceira se obrigaba a cofinanciar o 50% das retribucións básicas e complementarias e o 100% da complemento de productividade especial. A Comunidade de Andalucía, con Moreno Bonilla, no ano 2025 firmaron un convenio que o compromiso da Xunta de Andalucía era 50% da retribución básica, da retribución complementaria de destino específica e o 100% de outros conceptos como mantemento de instalacións, incentivos ao rendimento, incentivos específicos ou elementos de seguridade persoal. Vostede, tamén podo falar, vou adiantarme do de Valencia. Un convenio como de Valencia, que é un convenio que se firmou no ano 2018, tiña vigencia ata o ano 2022 e leva prorrogado ata xuño de 2026. E no ano 2026 o Estado xa manifestou a vontade de firmar un convenio coa Comunidade Valenciana marco como os dous anteriores que lle acabo de ler. Por lo tanto, señor conselleiro, como somos conscientes da reducción progresiva dos efectivos nos últimos anos e de que isto vai a ir a máis, porque a idade que teñen moitos axentes que se incorporaron no momento da constitución deste corpo. Vostedes teñen que actuar con responsabilidade e asumir que é necesario renovar un acordo que está caducado dende o ano 2008 e deixen de utilizar este corpo policial como instrumento de confrontación co Goberno de España. E tamén deixen de sustituir utilizando esta merma de axentes por seguridade privada, porque é o que están facendo nos últimos tempos, un desmantelamento progresivo da presenza da policía dentro da propia Administración Autonómica Galega. É unha falla de consideración a organismos como o Parlamento de Galicia. E agora vostedes, enterámonos hai uns días que vostedes pretenden deixar no Parlamento de Galicia un único axente da policía adscrita. Dende o Partido Socialista creemos que é unha irresponsabilidade total, porque supón poñer en perigo a seguridade
seguridade e a vida deses policías que quedan solos. Que pasaría se chega unha persoa armada ou dous persoas armadas? Como reduce un único axente? Pasou na comisaría de Pontevedra hai pouco. Señor conselleiro, temos un corpo da Policía Adscrita que desenvolve funcións dentro da Comunidade Autónoma Galega e para Galicia. O normal é que vostedes paguen parte da financiación. Que pensen vostedes na seguridade da cidadanía e na labor que fai este corpo por todos nós, no canto de mirar únicamente o diñeiro. Por eso lle pregunto, cando van a firmar ese convenio e cando van deixar de confrontar co Goberno de España? Para darlle resposta, ten a palabra o señor conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, don Diego Calvo. Moitas grazas, presidente. A verdade é que sempre tentamos, ou por menos sempre tento chegar ou tender máis pontes que levantar muros. E con vostede a verdade é que o intento. É certo que non o consigo e ás veces casi parece que vamos hacia atrás. Di vostede que é unha irresponsabilidade. Non. Irresponsabilidade é o que está facendo o Goberno a día de hoxe. Sabe vostede que nos expresamos sempre, decimos en todos os foros que nos creemos e defendemos a unidade de policía adscrita. Señoría, creemos nela e a defendemos. Que esta unidade é unha unidade do Corpo Nacional de Policía, que orgánicamente depende do Ministerio e funcionalmente da Xunta, pero orgánicamente depende do Ministerio, señoría. Oxalá nós pudésemos cubrir as baixas que se producen por xubilación ou por ascenso. Oxalá, pero non o podemos facer. Dende o primeiro día que chegamos aquí, empezamos a falar co Ministerio dicíndolle que efectivamente dos 500 postos que hai no catálogo había 350, fai un ano e pico, que estaban cubertos, pero o resto non, e necesitábamos cubrilo. Sabe vostede que o Ministerio, porque desto xa yo comentei na última comparecencia de orzamentos, o ministro, amigablemente, se ofreceu a cubrir 50 postos inmediatamente en comisión de servicios, mentras que non se firmaba o novo convenio. Nos lle pedimos dende o primeiro momento que ese novo convenio que ofrecía o Ministerio non era viable para a Xunta de Galicia. Fala vostede do que fan outras comunidades e chega a decir cousas que non son certas. Só firmou Andalucía. Pero, en primeiro lugar, hai que ver as circunstancias de todas e cada unha das comunidades autónomas. Pon vostede como exemplo a Policía Autonómica de Madrid. Sabe vostede cales son as funcións da Policía Autonómica de Madrid? Claro, non o sabe. Por eso fala tan alegremente. As funcións da Policía Autonómica de Madrid, máis aló de protexer a Presidenta e os edificios da Administración Autónoma, non fan nada máis. Non ten nada que ver coas funcións que desenvolve a unidade de policía adscrita en Galicia. O que propón o Ministerio é que a Xunta de Galicia pase de invertir preto de 5 millóns de euros na súa unidade de policía adscrita a pasar a ter que invertir máis de 15 millóns de euros na mesma unidade de policía adscrita. Nos lle dixemos que eso non era viable e que podíamos tentar chegar a un acordo, pero é o Ministerio que se cerra en banda. E vostede, cando foi a pregunta, introduce un tufillo, por non decirlle outra cousa, que di cando vamos deixar de utilizar a unidade de policía adscrita como arma contra o Goberno. Non é verdade. Nós falamos dende o primeiro día con todos os responsables do Goberno. E o fixemos sin facer declaracións públicas. Lle pedimos axuda ao delegado do Goberno. Lle pedín axuda moitas veces a vostede. Se vostede é capaz de atopar un punto de acordo que cheguemos co Ministerio, nós estamos de acordo. Yo expliquei nas comisións, pero quen utiliza a unidade de policía adscrita como un arma é, casualmente, o Goberno do Estado. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Castro. Grazas, conselleiro. Eu sí que podo axudarles a ter un consenso co Goberno, que vostedes que se asusten á legalidade. A legalidade é ese convenio marco co que están firmando todas as comunidades autónomas. Porque é o que establece a lei tamén. E porque di vostede que mandaron unha carta que iban a adiantar 50 efectivos. Claro, no momento que se firmara o convenio, adiantarían eses 50 efectivos e logo se negociaría coa Xunta o incremento progresivo da policía adscrita. E sabe por que teño razón? Porque así o fixeron tamén en Andalucía. No momento da firma, adiantaron 70 e logo foron acordando o incremento progresivo. É a cláusula segunda do convenio de Andalucía. E teño aquí as dous convenios, o de Andalucía e o de Madrid. O que quere o Estado é que vostede se asuste. E a verdade é
como non vamos a entender que a Xunta de Galicia cofinancie un corpo que desenvolve unha actuación dentro de Galicia e para Galicia? Porque, mire, son 10 millóns de euros máis ou menos o custo que suporía asumir o 50% dun orzamento da Xunta de 14.240 millóns de euros. Se falo da globalidade do presupuesto da Xunta, porque ao final a Policía Adscrita realiza un servizo público que afecta a todas as áreas. Afecta a Presidencia cos escoltas, afecta a Xustiza, afecta a política social levando a cabo o traslado dos menores, afecta a igualdade coa protección das vítimas da violencia de xénero, afecta a medio ambiente coa vigilancia forestal, afecta a Consellería do Mar coa esa labor contra o furtivismo que están a facer, ou incluso a turismo garantindo a seguridade do camiño. Polo tanto, señor conselleiro, entren vostedes no raciocinio que é cumprir a legalidade, firmen un pacto, firmen un convenio, porque levan vostedes, independentemente da merma que existe dos efectivos da Policía Adscrita, dende xuño do ano 2024 sen facer unha proposta. Estamos en novembro do ano 2025. E, sobre todo, non sustitúan este corpo por seguridade privada, porque non ten de longe a mesma formación e porque estamos a falar de institucións públicas. É unha degradación tanto de nivel como en outros aspectos de seguridade. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Vexe vostede moi preocupada pola degradación das institucións, que lle digo que casualmente ven de outros sitios, non ven casualmente dos servicios de seguridade que existen nas institucións, señora Castro. Pero vostede minte, lle iba a decir que erraba, pero non, minte. Porque non é certo que non trasladáramos ningunha proposta. E máis, di que a última proposta foi, apunteino en xullo do ano 2024, non é verdade. Estivemos no Ministerio reunidos o presidente Rueda máis eu co ministro e o secretario de Estado. Non llo contaron. Pois estivemos reunidos en febreiro do ano 25. E ali lle expuxemos cales eran as razóns polas que nos entendíamos que entre a proposta que facía o Ministerio e a proposta que tiña a Xunta de Galicia podíamos chegar a un punto de entendemento. Lle chegamos a propoñer que os novas incorporacións á Unidade de Policía Adscrita seguísemos esas condicións que o Ministerio impón ao resto, ás comunidades que firmaron, que non firmaron todas, só firmou Andalucía. Señoría, só firmou Andalucía, pero de novo minte, ou non llo contaron. E dixemos que as novas incorporacións segundo as condicións que establecía o Ministerio e o que xa tiñamos que seguíramos no mismo convenio. Era un punto intermedio entre o que aspiraba o Ministerio e os que aspiraba a Xunta de Galicia. E sabe que pasou? Nada. Que dende febreiro que estivemos no Ministerio e non fixemos publicidade da reunión, non acordamos nada porque queríamos resolver un problema. Fomos recibidos polo propio ministro, o secretario xeral, que despois dimiteu. Non tivemos máis contestación. Lle volvimos a escribir unha carta dicindo de ministro, levamos non sei cantos meses esperando. Eu teño moito respeto polas funcións que fai a Unidade de Policía Adscrita. O que pasa é que se non houvese Unidade de Policía Adscrita, sabe vostede quen tiña que facer esas funcións? O Corpo Nacional de Policía ou a Garda Civil. E iso que lle dixemos ao Ministerio, oiga, vostede nos está abocando a que non exista. Pois se non exista, a ver como fai. Nos empezamos a recortar as funcións que se fan casualmente porque somos conscientes da dificultade que hai e porque queremos prestar un servicio de garantías. Por eso creíamos que a primeira función da que se podía prescindir era esa. Está perfectamente cuberta. Non se preocupe pola súa seguridade. Non se preocupe, que se fai falta veño a defendela. Non se preocupe. Agora ben, hai outras funcións que non, escoite, hai outras funcións que non están no estatuto e, sin embargo, as está prestando a Unidade de Policía Adscrita. Se non levamos a cabo esas funcións previamente comunicado á Delegación de Goberno e ao Ministerio, quen vai a ter que cubrilas? O Corpo Nacional de Policía. Como vai a facer o Ministerio para asumir todas esas competencias se xa a día de hoxe, por moito que digan, teñen menos efectivos dos que realmente son necesarios? Pois os custes para o Ministerio van a ser moito máis elevados. Polo tanto, a proposta que poñemos era unha proposta ganadora para todos, señoría, para o Ministerio e para a Xunta de Galicia. Ya comentei a vostede o día da comparecencia en orzamento, pero parece que entrou por unha orella e saliu pola outra. Nada máis e moitas gracias. Pois, tal como anunciera a última pregunta da orde do día, damos por rematada a sesión. Bo día a todos e todas.